Boa tarde, benvidos e benvidas a esta nova sesión plenaria. Vou a comenzar este pleno comunicando a todas e todos os asistentes que tivemos na última xuntanza de portavoces a ben de acordar que vamos a ser máis estrictos a respecto da orden de pleno. Quero dicir con isto interrupcións, palabras malsonantes que poidan agraviar a calquera un ou unha dos membros da corporación. E eu creo que, ata o de agora tivemos uns plenos bastante tranquilos, pero deberían de selo aínda máis, sobre todo respetuosos sempre con todos os membros da corporación. Entón, advirto que se pedirá que se saigan da sala aquelas persoas que non cumplan co debido orde e co debido respeto. Foi algo que se acordou e vamos a dar cumprimento. Eu, a verdad, que vos pido, por favor, que non me fagades pasar por o mal trago de ter que votar a ninguén desta sala. Non o fixen nunca e espero non ter que facelo nunca e que non sexa hoxe o primeiro día. Sen máis, vamos a dar paso ao primeiro punto da orde do día de hoxe, que é a toma de posesión do novo concelleiro Eugenio González Fernández. Está aquí a súa credencial e a documentación que acredita que está legitimado para estar hoxe aquí e facer a súa toma de posesión. Se te parece ben, Eugenio, podes subir e facer o teu xuramento. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Cangas con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Pois moi ben, benvido, Geno. Xa comezamos a orde do... Continuamos co orde establecido deste pleno, que sería a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 27 de setembro de 2024. Pasamos directamente á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade, sí. Acordamos de facer unha excepción, esta vez tamén, para adiantar o punto 7 da orde do día e dar atención á moción que presenta o BNG, pero que realmente é unha moción veciñal de todos os colectivos do IO. Dou paso ao voceiro para que expoña a moción. Moi boa noite a todas e a todos, benvidos a esta nova sesión plenaria. Esta moción que traio pois é, en realidade, non do BNG, sino de todos os colectivos veciñais da parroquia de Oío. Nós, neste caso, somos simplemente transmisores desta iniciativa e, polo tanto, simplemente vou dar lectura á proposta que les traen a este pleno e, evidentemente, despois falarei un pouco máis sobre ella. Bueno, a solicitude veciñal é para... solicitan o apoio do pleno para o proxecto de Beirarrúas na EP 1008, que é a estrada da Diputación que vai desde o Igrexario ata Vilanova. E os veciños indican que resulta evidente a inseguridade dos peóns nesta estrada no tramo que vai do Igrexario a Vilanova, especialmente na época estival. No verán, incluso, moitos vehículos aparcan no pouco espazo existente nas cunetas ou van creando máis socos a costa do terreo privado, polo que os peóns poñen a súa vida en perigo ao ter que invadir a calzada. Non hai que esquecer, ademais, que constitúe a única entrada e saída para toda esa zona da parroquia do Oío. Por anteriormente exposto, os colectivos veciñais da parroquia solicitan o apoio de todas as forzas políticas no Concello para que a Deputación leve adiante esta obra que reclaman. Así, propoñen ao Pleno a seguinte proposta de acordo. Dar o apoio
Primeira, dar o apoio á demanda veciñal de arranxo da estrada EP1008 e a un proxecto de beirarrúas no tramo do Igresario a Vilanova. E segundo, instar ao Goberno Municipal de Cangas a que solicite a Deputación de Pontevedra a elaboración do proxecto deste tramo da EP1008. Estas son as propostas que os veciños solicitan de nós que apoyemos e teño que decir o seguinte. Hai múltiples viais da Deputación no Concello de Cangas que necesitan este tipo de traballos e de adecuacións para permitir que os peóns poidan circular con seguridade. Non só esta, tamén, evidentemente, agora estamos aínda levando adiante a de Herbello Madalena, que está aprobada a primeira fase e xa se solicitou da Deputación a preparación da segunda fase e aínda quedaría unha terceira. Está despois tamén a estrada de Deputación en Coiro, que vai desde a Meixoada ata, bueno, toda a parte de arriba de Coiro e, evidentemente, esta outra da parroquia do Ío. O Concello de Cangas e o Goberno Municipal, evidentemente, vai apoiar que todos estes viais, todos, se leven adiante neles as melloras necesarias para que a circulación dos peóns sexa segura e que, ademais, non só iso, sino que se doten dos servicios necesarios, porque en moitos casos non contan cos servicios adecuados de, sobre todo, control de pluviais, cunetas, etc. Entonces, vamos, evidentemente, a apoiar todas as iniciativas que veñan nese sentido de calquera destes viais. E, por suposto, vamos a apoiar o que nos piden, en este caso, as asociacións de veciños da parroquia do Ío, e votar a favor da súa proposta. Por agora, nada máis. Ben, comezamos o primeiro turno de intervencións. Comeza a Aurora. Hola, boa noite a todos e a todas. Bueno, como non podía ser de outra maneira, apoiamos totalmente esta proposta dos veciños. Tal cual yo reflexan aquí, de momento non teño nada máis que decir. Ben, turno para Victoria. Sí, bueno, desde a Alternativa pues, suscribimos cada unha das palabras que dixo o concelleiro Antón, pero si ben é certo que nos presentamos unha emenda á proposta de acordo, non sei como se fará agora co novo secretario, donde nos consideramos que é un punto enormemente conflictivo, principalmente na época estival e que nos podría supoñer moitos problemas se esa obra non ven claramente definida do que queremos e pensamos solamente en beirarrúas. Entón, a nova redacción que nos plantexamos nos puntos de acordo, sin escaparnos do punto que marca os veciños e as veciñas, porque además o reiteramos, simplemente que engadimos a redacción de 2 puntos máis no punto de acordo, e o punto de acordo sería que o Concello de Cangas, coa colaboración da Deputación de Pontevedra, elabore un plan integral que avalíe as necesidades de mobilidade no núcleo do Ío, considerando o incremento de tráfico na época estival e as necesidades diarias de veciñanza. Plan que incluirá medidas específicas para a mellora da accesibilidade na EP1008 e nas redes secundarias, priorizando sempre a mobilidade peonil. 2. Instar o Goberno Municipal de Cangas a que realice o borrador dos proxectos referentes ás vías municipais dese ámbito que se vexan afectadas. E 3. Instar ao Goberno Municipal a que solicita á Deputación o borrador do proxecto que afectaría ao vial EP1008 da súa competencia seguindo as liñas diseñadas no plan integral ao que facemos referencia no punto 1. O facemos así porque consideramos que non todas as obras resolvan os problemas e o que nós temos medo é que simplemente pedindo unhas beirarrúas tal cual se marcan na petición ninguén elabore o plan de mobilidade e iso supoña que chegue o verán e que igual que se invaden terrenos privados, igual que se invaden polos coches os arcéns, se van a invadir as beirarrúas, se van a aparcar encima e non vai haber que no controle. Entón, creemos que é importante que se fai unha obra ten que ter un sentido, non? E sabemos e somos conscientes que os veciños do Ío que queren de verdade é que se acabe o problema de colapso na época estival, no verán, que poidan ir pola beirarrúa sin ningún tipo de peligro, que poidan sair das casas e dos portais das súas casas, e iso non vale simplemente con facer beirarrúas, non fai falta facer un plan de mobilidade que xa digo que a Deputación ten feito outros, que é dese anaco e é moi distinta a situación de mobilidade
nese tramo que en outros tramos, por o cual apostamos porque a redacción sexa máis completa, non cambiando o concepto, sino ampliando a petición. Turno para o Partido Socialista. Sí, hola, boas tardes a todos e a todas. Por parte do Grupo Socialista, bueno, decir que estamos de acordo, que é unha zona moi importante, sobre todo, como ben dixeron os nosos compañeiros, a hora de tráfico. E queremos tamén, desde aquí, pedirlle á Deputación, no? Pois que sí que nos agilice as obras que temos pendiente, porque ainda estamos, como ben se dixo, pois pendente da obra de Herbello Madaleno. Xa presentamos para que fagan o proxecto da segunda fase e ainda, por decirlo de alguna maneira, ainda non comezamos cada primeira. Evidentemente, nós sempre vamos a estar a favor do tema das aceras. Creemos que é moi importante, sobre todo para a seguridade das persoas que pasamos por elas. Polo de agora, nada máis. Turno para o Partido Popular. Sí, te rematas ti. Sí, boas tardes a todos. Vou a empezar por a emenda que presenta Alternativa, pois comentar que nós preferimos que sexa a moción que trae o Goberno, xa dende un principio, porque recolle o que foi solicitado por as asociacións. E consideramos que os puntos que se van a poñer a maiores poden xerar algún problema para que isto vaya a bo porto, non? E consideramos tamén que o punto primeiro xa foi aprobado xa noutras mocións, noutros plenos anteriores, por iso consideramos que ten que ser tal cual foi presentada neste pleno. Despois, empezando, o Partido Popular, todo o que sexa mellorar e sirva para que Cangas avance e garantir a seguridade dos veciños, vai no a apoiar, non? Pero tamén advertir que o Pleno tamén adquiriu un compromiso coas asociacións da Madalena, Nós, Darabelo e máis Herbello para que se fixeran por parte da Diputación esas beirarrúas para mellorar ese tramo dende Herbello a Madalena. Por a súa longitude, ese tramo tuvo que dividirse en varias fases, a primeira xa está encarrilada, a segunda xa está a solicitude presentada, espero que se cumpla tamén ese compromiso acto seguido con esa terceira fase. Como advertín ao inicio da miña intervención, que sirva, todo que sirva para mellorar, vámolo a apoiar e benvido sea. Non quería esquecerme de outras carreteras tamén que necesitan esa mellora, como é a EP1007, a baixada o que é a Nerga, dende a Galiña Azul ata a praia, a EP1006, a carretera de Donón, dende a Casa do Médico ata Donón, a EP1004, a baixada o que é o Rapallo, a EP1001, dende a Madalena, pasando por Agua Elevada, Parada, o Carballal, o Cruceiro, a Miranda, ata chegar a Poveta en Coiro. Por iso que calquera das que nombrei, o mesmo da que se trae hoxe en esta moción, son necesarios o seu acondicionamento. Nada máis. Remata o propoñente. Ben, a verdade é que en liña co que acaba de expoñer o voceiro neste punto do Partido Popular, nos consideramos que o cambio que propón Alternativa aos veciños, consideramos que debería ir noutra moción separada. Quero dicir, a nosa intención con esta proposta era traer o que os veciños da parroquia nos solicitaban, e isto é o que trouxemos tal cual. Evidentemente, por exemplo, o punto 1 que propón Alternativa aos veciños, pensamos que é unha idea boa, positiva, pero creo que non é adecuado engadilo a esta outra moción, sobre todo por unha cuestión, tendo en conta que aínda que a Diputación acepte, que sería o normal, chegar a facer un borrador e finalmente un proxecto para o arranxo desta estrada, isto non vai ser para o ano que ven, non vai estar disponible, evidentemente, somos todos conscientes, para o verano que ven. Entonces, non vamos ter con este proxecto unha solución aos problemas de tráfico que sufre a parroquia do Ío. Son cosas que temos que buscar a solución por outro lado. Quero dicir, temos que buscar unha solución, como propón efectivamente o punto 1 da proposta alternativa, que non estea ligada
a esta obra que os veciños demandan, ten que ser independente. Entonces, nós tamén, da igual maneira, vamos manter a proposta que traemos, que é xusto o que pediron os veciños, e, en todo caso, animamos a Alternativa aos veciños e apoyarémolo a que se presente outra moción no sentido en que van o punto 1 e o punto 2 que pretenden incluir e terán o noso apoio, porque, evidentemente, efectivamente, hai que buscar unha solución aos problemas de tráfico na época estival, pero que ten que ser independente de que se faga ou non se faga hasta ahora. Porque senón vamos a estar aquí sin solución ao tráfico estival na parroquia de Oío hasta dentro de cantos anos. Ten que ser independente diso. Gracias. Ben, abrimos entonces o segundo turno de palabra. Bueno, Aurora. pois nada, o mismo que o compañeiro do Partido Popular e Antón nos vamos a apoiar tal e como os veciños o pediron. Non nos parece mal o que está propoñendo a alternativa, pero bueno, parecenos que é mellor que o leven outra moción por o que acaban tamén todos de expoñer aquí. Así que nos vamos a asustarnos o que piden os veciños de Io. Nada máis. Tempo para a señora Victoria Portas. Ben, bueno, a situación actual do Io require un enfoque integral nunha obra pechada, que teña en conta a infraestructura actual e que teñan en conta a contorna rural na que se atopa e as necesidades da veciñanza. Eso non implica leválo a 20 anos adiante, non se falou absolutamente deso, non? Solamente que é verdade que se os viais municipais non se amplían ou non se condicionan acorde ao proxecto que se redacte, teremos un problema, teremos unha obra que non cumple coa necesidade para cual está se fai, non? O mesmo que nos pasou con Preguntoiro Coto este verán. Estaba diseñada para un fin que non se fixo plan de mobilidade e creou un caos en Viñón, non? Nos consideramos que solamente estas medidas combinadas coa participación activa da veciñanza e co goberno municipal é a que nos pode axudar a resolver un problema. Creo que é algo bo que pidan eles este proxecto, porque creo que é dar un paso máis cara adiante na situación, pero sin esquecernos de que temos que dar resposta aos problemas que hai no Io. Non vale facer unha obra se non damos resposta aos problemas. Evidentemente, a Alternativa vai apoiar a moción, porque o único que pretendía coa súa emenda era mellorala, non retrasala, ni non pedila. Reiteramos, o punto 3 é acorde exactamente igual a como ha pedido os veciños e como non queremos que se malinterprete, nos vamos a apoiar exactamente igual. Agora decimos, nos parece unha pena que non aproveitemos o momento de demandar unha obra que non solamente sexa unha albeira rúa, sino que se adapte xa co fin que queremos, que é acabar co caos da mobilidade no Io. E creemos, sinceramente, que a única fórmula que existe é ese plan para esa zona concreta, porque é certo que é unha zona con unhas necesidades moi concretas e moi diferentes a outros viairos que falamos antes, que como podía ser o de Coiro, como pode ser o de Herbella Madalena, porque teñen categorías e características completamente distintas e unha finalidade completamente distinta. Pero aceptaremos que non aceptedes a moción. Deixamos a proposta posta, concelleiro, pode traela vostede como resolución, e simplemente, pois eso, era para aportar en positivo, porque creemos que é necesario un plan. Por parte do Grupo Municipal Socialista, evidentemente, imos a apoiar a moción. Esperamos que co apoio, bueno, pois da veciñanza, que ao final eles son os que sufren pois cada verán, non? Pois este tema de mobilidade, pois podamos chegar a resolvelo. Polo de agora nada máis. Sí, para rematar, se para facer a carretera do Viso levou 2 legislaturas, 8 anos. A primeira fase da Madalena Herbello levamos unha legislatura e media, o sea, 6 anos, e aínda non empezou. Visto estes antecedentes e o ritmo con que se está tramitando os expedientes, esta obra verase por rematada dentro de 26 anos, aproximadamente, ala polo 2050. Se todo vai ben. Pídolles que se movan os expedientes, que están en proceso, que cumplan coas súas obrigas e intentemos acortar o que son todos os plazos, non? Volvendo tamén, enlazando co que dixo anteriormente Vitoria,
Insisto que nos parece ben que se arranxe este tramo, o de Iglesario, pois Vilanova, pero tamén sería buscarlle unha solución a ese gran problema que ten o IO, ¿no? Que é o tráfico. Espero que lle busquen esa solución, porque de pouco vale ter un tramo final en condicións se queda estrangulada a súa entrada e a súa salida. Refírome ao Viñal e máis ao Iglesario. En resume, o Partido Popular vai apoiar esta moción. Bueno, como dixen na intervención anterior, creo que non son incompatibles as propostas de alternativa e a moción que nos traen os veciños. Aprobaremos agora a dos veciños e traballaremos para poder buscar unha solución a un plan integral que vexa posibles solucións ao tráfico estival que non dependa precisamente de, como acaba de decir o voceiro do Partido Popular, de canto tardamos en facer esta obra que solicitan os veciños. Entonces, hai que buscar unha solución xa para o ano que ven. Por lo tanto, efectivamente, podemos consensuar, traer ao próximo pleno, si queren, unha proposta que vaya na liña de elaborar ese plan integral de mobilidade para esa zona, independentemente de como se faga a obra desa estrada. E supoño que os técnicos da Deputación, se nós temos elaborado un plan integral sobre como debe ir o tráfico na parroquia do Io, terán ese plan en conta a hora de diseñar o proxecto dese vial. Non creo que fagan indo en dirección contraria ao que debería ser o bo funcionamento do tráfico na parroquia. Entonces, non creo que haxe ningún problema en que, por un lado, nos realicemos esa análise e ese plan integral e que, ao mesmo tempo, aprobemos agora a solicitarlle simplemente que fagan o proxecto. Por outro lado, decir que habría que ver por que se tarda tanto tamén en levar adiante todas estas actuacións. Ao mellor, supoño que unha parte de culpa ten evidentemente o Concello, non o poño en dúbida, pero tamén outra parte de culpa, pois a Diputación tamén, en este caso, por exemplo, no da Arbella Madalena, está tardando un pouco en respostar a algunhas das cuestións que lle estamos enviando. Pero bueno. Pois rematados os dous turnos de intervención, pasaríamos a votar a moción que realmente dos veciños e veciñas do Io, que parece ser que vai ser por unanimidade. Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Sí, queda aprobada, por tanto, a moción por unanimidade. Retomamos, entón, a orde preestablecida do Pleno, que nos leva ao punto 3, que é a moción do Partido Popular sobre as obrigas da Lei de Protección Animal. Doulle paso ao propoñente. Hola, boas noites a todos. Neste municipio existe un colectivo importante de persoas que están a demandar os seus dereitos como propietarios de mascotas. Este equipo de goberno parece ser que todavía non se decatou da súa presencia. Este colectivo leva anos reclamando que se atendan os seus dereitos e as súas necesidades, pero a toda agora só se lles puseron obrigas e restriccións. A Lei de Benestar Animal... Verónica, perdoa. Por favor, non fagades ruído ao saír, senón non podemos escutar ben a moción. A Lei de Benestar Animal expón claramente medidas que os concellos deben tomar para mellorar a vida destes animais domésticos que viven con nós todos os días. Neste municipio non se fixo nin unha súa mellora no tema de hixiene, así como tampouco se fixo nada en ningún momento por elaborar campañas de concienciación descritas na lei. Todo iso fai pensar que este equipo de goberno nin sequera leu esta lei. Cando un propietario sae á rúa co seu can debería saber onde pode acceder con el. Se por calquera motivo esqueciches as bolsas para recoller os excrementos, estaría ben que na rúa se poidera topar unha bolsiña nunha papeleira que o poida sacar dun apuro, ou ter unha papeleira preto onde depositar os excrementos. Se o seu can escapa da casa e por desgracia este animal falece, o dono ten dereito a sabelo sempre que sexa posible. Dende este grupo, queremos que se empece a traballar por este colectivo. Por todo exposto, traemos as seguintes propostas de acordo. Primeiro,
aumentar o número de papeleiras na rúa e dotalas dun esprendedor de bolsas. Segundo, elaborar campañas de concienciación sobre a importancia de recoller os excrementos e manter as rúas limpias. Terceiro, dotar de medios o servicio de recollida de animais mortos co que conta este Concello para a identificación dun animal, así como a localización do seu propietario. Cuarto, actualizar o censo municipal de mascotas. E quinto, elaborar e publicar unha lista de establecementos nos que se pode acceder coa mascota e actualizar edificios nos que por lei a súa entrada debería de estar permitida, como por exemplo o propio Concello. Gracias. Moi ben, pois exposta a moción, damos paso ao primeiro turno de intervencións. Aurora, señora Portas. Ben, bueno, pois a lei veu para quedarse, non? E en todo caso, bueno, se terá que actuar en consecuencia, non? A lei obriga ao Concello a levar a cabo un plan de actuación que non tiña. E esa é unha realidade. Entón, o que debe facer é un plan de actuación que contemple as obrigas que a nova lei de protección animal contempla como responsabilidade deste Concello. Nos o que propoñemos, en todo caso, é que se tome esa decisión de facer ese plan de actuación, al menos para cumplir con todas as obrigas que corresponden a esta administración, de tomar a decisión se facelo de forma directa ou de forma indirecta, se mediante un convenio, se mediante un contrato, o que sexa que corresponde ao goberno, pero que está claro é que non se pode seguir esperando porque se ten que cumplir coa norma, non? Desde a alternativa a decir simplemente que vamos a apoiar a moción e decir que en todo caso estamos a disposición para que se convoque a mesa de medio ambiente que entendemos que deberíamos tratar este tema para aportar, axudar e colaborar no plan, evidentemente, pero que hai que facelo. Turno para Sagrario. Bueno, dende o Grupo Municipal Socialista imos apoiar a moción no que respecta a miña área que o aumento de papeleiras era algo que sí que xa se está mirando. Falarei cos técnicos para ver de que maneira podemos asuntarlle os expendedores de bolsas. Por lo de agora nada máis. Antón Iglesias. Ben, eu vou dividir a intervención en dúas partes. Na primeira vou me centrar nos tres últimos puntos da proposta. Vamos a ver, o punto 3, dotar de medios aos servizos de recollida de animais para que podan identificar aos animais mortos. Eso xa o teñen, quero dicir, teñen un lector de chips que permitiría identificar a todos os animais que, evidentemente, dispoñen do chip. Senón vai ser complicado identificar a ningún animal. En calquera caso, o que si o mellor sería posible sería aumentar os medios. Quero dicir, teñen medios, pero poderíanse mellorar e aumentar. Iso sí que podría ser posible e veremos de facelo. No punto 4, o de actualizar o censo municipal de mascotas, en principio, unha vez que vimos esta proposta, nos comprobamos se o censo estaba actualizado, e en principio está actualizado, porque o Concello de Cangas o que ten é un censo de cans. En principio non hai obriga de ter censo por exemplo, de gatos, aínda que si é obrigatorio ter que os propietarios de outros animais considerados perigosos ou exóticos sí que declaren a súa posesión, pero en principio a obriga é de ter un censo de cans, e o censo, polo que non sabemos, está actualizado. Evidentemente, estou completamente seguro que hai donos de cans que non teñen os cans dados de alta e que, polo tanto, o que faltaría é este tipo de campañas para concienciar aos donos dos cans a que todos den de alta as súas mascotas no censo, pero o censo está actualizado. No punto 5, vamos a ver, elaborar e publicar unha lista de establecementos nos que se pode acceder coa mascota. Non vou entrar aí, podemos chegar a facelo, non o vexo nada mal, a verdade, pero o tema de edificios nos que por lei a súa entrada debería estar permitida, como por exemplo o propio Concello. A lei o que di, e se a leímos, a lei o que di é que salvo prohibición expresa é que estea asinalada esa prohibición. No caso do Concello de Cangas está asinalado nas entradas
a prohibición. Por lo tanto, estamos cumplindo coa lei. Outra cousa é que o que se nos propoña é que cambiemos e que quitemos esa prohibición. Si é o que se propón e estamos de acordo e queremos permitir que no Concello de Cangas se poida entrar coas mascotas, pois adiante, nos parece correcto. É algo para falar entre todos e se nos parece a todos ben, pois adiante. Pero desde logo a lei estámola cumplindo desde o momento en que o artigo 29.3 da Lei de Benestar Animal indica claramente que salvo prohibición expresa e sinalada. O sea, si a leímos. E hai outra parte desta moción que non está nas propostas de acordo, sino na exposición de motivos, e que é toda esa cuestión sobre que este goberno municipal non está, digamos, interesado no tema das mascotas, polo que parece indicar, e que non estamos dedicando os recursos e os esforzos necesarios. Solo voulle dar un dato, solo un, referido a unha única mascota, que son os gatos. Vou deixar aparte todas as demais. No ano 2023, os gastos, deixando aparte o convenio coa Asociación Colonias, foron de casi 3.000 euros nese tema. No que levamos ata agora, ata setembro do ano 2024, o aumento xa é superior ao 100% respecto ao ano 2023 e seguiremos aumentando. E evidentemente xa temos un acordo con dúas clínicas veterinarias para cumprir coas obrigas que a lei recolle para o Concello no tema, por exemplo, de castracións e de identificación de animais sin dono. Así como xa temos, ao mesmo tempo que chegamos a ese acordo con os veterinarios, chegamos a un acordo de cales deben ser os criterios, por si chegado o caso non se trata solo de identificar animais ou castrar os animais, sino que haxa animais feridos, enfermos ou accidentados. E nese caso, agora estamos vendo cal sería o protocolo a aplicar e consideramos desde o goberno que debería ser sempre a criterio do veterinario. Vale? Consideramos que o máis responsable é que sexa un profesional acreditado o que decida que facer en estes casos. O sea que sí estamos traballando nese tema, sí coñecemos as nosas obrigas e sí estamos dedicando cada vez máis recursos. Xa digo, desde o ano pasado a hoxe, un aumento superior ao 100% únicamente nos gatos. Únicamente nos gatos. Deixando aparte os convenios. Ben, remata a propoñente. Bueno, voulle a respostar a Antón. A ver, eu esta moción realmente fago como sumar, ¿no? Algo a sumar. Entonces, penso que as propostas de acordo que traio non supoñen un custo elevado, máis ben casi é intención e preocuparse polo tema que era facer. Voulle a seguir a mesma línea. No tema dos animais mortos, eu sei que se poden identificar para contactar co propietario, pero tamén sei de primeira man, por experiencia propia, dun caso no que estuven implicada, que se ese animal é atropelado e falece, trasládano ali, pero se o coche non denuncia, ninguén busca o propietario. O sea, solamente no momento que hai unha denuncia cando se busca para que teñas que cargar cos gastos e que te faga responsable. Eu penso que se debería de facer con todos os animais que chegan ali, porque se tes a obligación de chipealo, tamén tes que ter dereito a saber se o teu animal lle pasou algo, se che desaparece. É simplemente iso. Despois o censo, máis que nada é porque hai moita xente que xa faleceu o seu animal e non notificou. E hai outra xente que o mellor non sabe da existencia do censo, entonces non as trae. Por iso, máis que nada, ter unha contabilidade dos animais que se atopan no municipio. En estado vivo, claro, que senón non podemos ter unha conta máis ou menos acertada. Eu, no das prohibicións, é que penso que cando nun edificio non hai alimentación, o animal debería de poder acompañarte porque é parte da túa familia, no? Entón, ti, se o deixas amarrado na porta dun establecemento, podente multar. Entonces, se ti
tes un animal que faz, deixasnos sempre atado na casa, e que tamén é maltrato. O sea, dentro do posible, deixar que a xente poida acceder ao maior número de sitios posibles. No Concello, a verdad, non ten lógica que non poida entrar, porque poden entrar nos centros comerciais e en moitos sitios, non? Pero, bueno, que é unha boa intención para que a xente poida socializar un pouco máis cos animais. E, por último, vou contestar no tema dos gatos. Non tiña pensado entrar no tema dos gatos. Son consciente de que vos estades agora traballando nese tema, que fixestes convenio con veterinarios, que estades moi implicados nese tema e tal, pero tería tamén que recordar que hai máis que facer. E que dende hai un ano para cá fíxose moitas cousas, pero esta concelleira tamén machacou moito este tema. Entonces, bueno, penso que vou a confiar en que tedes boa intención e que as cousas van a seguir mellorando neste tema. Nada máis, moitas gracias. Ben, rematado o primeiro turno, dou paso ao segundo turno de intervencións. Señora Prieto, señora Portas. Bueno, pois isto para rematar, direi que as propostas que nos están facendo son máis que asumibles. E realmente a base delas é intentar facer campañas realmente para promover a concienciación da poboación nestes temas e que os donos de mascotas manteñan actualizado tanto os dende alta como dende baixa no censo as mascotas. Vamos a apoiar, evidentemente, e sobre o tema de que poden entrar no Concello, sinceramente, xa lle dixen na primeira intervención, non vexo o problema. Simplemente, aquí estaba prohibido e está debidamente sinalizado. Podemos quitar a sinalización e permitir o paso, sin ningún tipo de problema. Vamos, nese sentido, creo que se estamos todos de acordo, tiramos para adiante e quitamos a prohibición. Vale? E entonces, e sobre o da identificación dos animais mortos que sinalou. Entonces, o problema que vostede está sinalando é o protocolo. Non que falten medios para identificar, sino que non se identifican todas as veces que deberían facerse. Entón, o problema non é dotar de medios, sino que os medios se utilicen. Entón, estamos outra vez na mesma historia. Igual que estamos co tema do protocolo para o tratamento, por exemplo, cos gatos, que citei antes, haberá que ter un protocolo ben definido sobre como os traballadores municipais encargados dese tema teñen que actuar cando aparece un animal morto. E que o cumplan, sobre todo que o cumplan. Vale, entonces, son cousas diferentes. Apoiamos, evidentemente, esta proposta e en todos os seus puntos. Remata propoñente. Bueno, simplemente agradecelo e a ver se empezan a facer esas cousas. E, bueno, nos edificios como o Asuntamento, pero hai moitos establecementos onde se pode entrar en Cangas, tipo comercio de roupa, hai moitos sitios onde se pode entrar co animal e a xente non sabe. Entonces ti moitas veces podías salir á rúa co animal para facer os recados, como non sabes onde vas a poder deixalo na casa. Entón, se a xente pudera consultar un sitio onde saber, onde acceder, pois penso que estaría bon. E por parte do Concello, pois sería unha iniciativa boa. Nada máis. Gracias. Ben, ese é o turno de votar. Quero aproveitar, recollo o testigo que nos lanza Verónica na súa proposta, que comenta elaborar campaña de concienciación. Entón vou facer uso deste micrófono para, por favor, recordar aos donos de mascotas que recollan os excrementos. É algo que, de verdade, moita xente da queixa, evidentemente, forma parte do civismo de cada propietario. Como comprenderedes, o Concello non ten maneira de controlar a cada propietario e é imposible. Si vale de algo que se diga dende aquí, consideremos o primeiro paso da campaña de comunicación e, dende logo, si se ve que é necesario. Apelo ao civismo, sobre todo tamén, incluso por empatía dos propios servizos de limpeza e os servizos viarios e incluso de desbroces, porque un problema que dame un pouco de apuro comentalo, teño que decilo, pero quero decir, ante esa xente o
o can e quedaba aquilo ali, pero que agora queda dentro dun plástico, xa sabedes do que falo. E claro, tiras nunhas silvas e logo o operario cando vai a cortar, pois xa vos podedes imaginar a escena que estou describindo. Entón, casi por caridade, que incluso se vemos a alguén chamarlle a atención, porque é terrible, francamente. Eu supoño que todos os que estamos aquí somos conscientes e non o facemos, pero a veces, como digamos que te reprendan públicamente, vale máis que un veciño anónimo chame a atención, vale máis de reprimenda que che veña a decir algún policía municipal, non? Por poñer un exemplo. Entón, bueno, nada, non me enrollo máis, pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a moción do Partido Popular de revitalización do comercio local en Cangas do Morrazo. Doulle paso ao propoñente. Ola, boas noites a todos. Vou facer a exposición de motivos. O comercio local de Cangas do Morrazo atópase nunha situación de crecente deterioro pola falta de apoio efectivo e continuado por parte do Goberno municipal. A falta dunha planificación estratégica de revitalización sumada á inacción e a ausencia de medidas concretas están a afogar progresivamente a un sector vital para a economía local. Mentras outras localidades próximas levan a cabo políticas de dinamización comercial e apoio a novos emprendedores, Cangas permanece estancada, co Goberno local limitándose a convocar a mesa de comercio únicamente para aprobar as subvencións que os colectivos comerciais solicitan, sen desenvolver ningún plan integral ou actuar nas súas necesidades reais. Esta actitude pasiva e conformista do Goberno municipal está a deixar o comercio local a súa sorte, obrigándoo a competir en desigualdade de condicións contra as grandes superficies e o comercio en liña. Non existen iniciativas que impulsen o desenvolvemento económico no noso comercio de proximidade, nin se promoven melloras nas infraestructuras que incrementen o atractivo das nosas rúas para os veciños e visitantes. A falta de limpeza, o mal estado das infraestructuras e a ausencia de incentivos para atraer clientes están a contribuir a que as tendas locais perdan o protagonismo que tradicionalmente tiveron no noso municipio. Neste contexto, resulta imprescindible un cambio de enfoque por parte do Goberno municipal. Non se pode permitir que as reunións da mesa de comercio se convirtan en simples trámites burocráticos, sen un debate profundo sobre as necesidades do sector, sen unha planificación estratégica e, sobre todo, sen unha vontade política real de reverter esta situación de abandono. Con esta moción, o Partido Popular exixe un compromiso firme e inmediato coa revitalización do comercio local a través dunha serie de situacións concretas e coordinadas que promovan o desenvolvemento económico, social e cultural de Cangas do Morrazo. É o momento de actuar para salvar o noso comercio, fomentar a creación de emprego, atraer visitantes, mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Por todo o anterior, presentamos a seguinte proposta de acordos. Punto 1. Limpeza e o aspecto das rúas. Instar ao Goberno municipal a poñer en marcha un plan integral de limpeza e mantemento das rúas, do centro urbano e das principais zonas comerciais, asegurando un espazo agradable e atractivo para o paseo e as compras. Este plan debe incluir unha mellora de procedementos de limpeza diaria, facendo especial fincapé na eliminación de malos cheiros e na hixiene das beirarrúas e espacios peonís, co obxectivo de ofrecer un entorno agradable, tanto para os veciños como para os visitantes. Exixir a limpeza constante e o mantemento periódico dos contenedores de lixo e reciclase para evitar acumulacións de sucidade e malos cheiros, así como garantir a súa correcta colocación e accesibilidade. A presenza de contenedores limpios contribúe de forma significativa a mellorar o aspecto xeral das rúas e a evitar situacións insalubres que afectan negativamente a imaxe das zonas comerciais. Punto 2. Mellora das infraestructuras e das rúas. Asegurar que as rúas do centro urbano e das zonas comerciais se atopan nun bo estado de conservación para evitar caídas e accidentes, mellorando a seguridade dos espacios peonís, priorizar o arranxo das beirarrúas e a eliminación de fochancas
e a mellora do firme, especialmente nas áreas máis transitadas. Implementar un plan de mellora e mantemento do mobiliario urbano, sinalización e iluminación para incrementar a sensación de seguridade e comodidade dos consumidores, así como actuar de maneira urxente nas beirarrúas e pavimentos das zonas comerciais, dado o seu mal estado, o que representa un perigo constante para a cidadanía. Especialmente, resulta prioritario reducir o risco de caídas e accidentes, sobre todo para as persoas de avanzada idade, que sufren as consecuencias de pavimentos deteriorados e resbaladizos. Realizar un estudo para identificar as principais necesidades de mellora de infraestructuras e implementar as actuacións necesarias para asegurar un acceso cómodo e seguro ás zonas comerciais. E, por último, posta en marcha inmediata do bono comercio. Promover a inmediata activación do bono comercio para incentivar o consumo local, mediante descontos directos para a cidadanía que se realicen en compras no comercio de proximidade. Este bono busca apoiar as familias de Cangas, axudándolle a reducir o gasto en produtos e servicios, ao tempo que supón un incremento dos ingresos para os comerciantes. Fomentar a participación de todos os establecementos locais e realizar campañas informativas para maximizar a efectividade desta medida. Esta acción permitirá unha maior dinamización do comercio local e ofrecerá un apoio económico directo para todos os implicados no sector, especialmente importante para as dificultades actuais tanto afectan aos comerciantes como ás familias de Cangas. Por lo de agora, nada máis. Abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Señora Portas. Bueno, engadido que acaba de ler o concelleiro do Partido Popular, comentar que, bueno, supostamente non se podía facer un plan de rehabilitación do comercio porque non existían cartos. Desde Alternativa se presentou unha emenda aos orzamentos que se chama Dinamización do Comercio, porque xa explicou naquel momento o interventor o problema que traía o bono, e se implementou unha partida con 100.000 euros. Na mesa de comercio, tal cual fala o concelleiro do Partido Popular, se convocou 3 veces en ano e medio, e exclusivamente solamente pues eso, para marcar os festivos e subvención dos diferentes colectivos que forman parte desa mesa. A CICA principalmente máis a Praza de Abastos. Sempre de forma extraordinaria, cando xa se quedou en xullo, cando se houve a reunión para a Feira de Oportunidades, de convocalo en setembro para empezar a marcar liñas de actuación nese plan de dinamización. Ben, se nos volve a convocar a unha mesa extraordinaria, exclusivamente con a única orden do punto do día é da subvención que solicitan a Asociación da Plaza de Abastos, sin que teñamos a oportunidade de poder sentarnos en esa mesa a falar dese plan. Claro, a este paso xe é día 25 de outubro, nos quedan 2 meses, é dicir, é unha pena porque este ano se perde o bono. É dicir, é imposible, o bono ou o plan, é imposible que se poida executar nada e menos cando non se nos convocou. Entón, a pregunta para nós é se xa temos cartos e o único que temos é que convocar unha mesa de comercio e evidentemente os colectivos están necesitados e o falamos en xullo, porque este tema veu a esa mesa en xullo. Quero preguntarlle á concelleira responsable da área para cando a reunión e as líneas de actuación ou al menos o borrador de ese plan, non? Porque é unha pena que agora que temos os cartos os perdamos. Ben, turno para a señora Sagrario Martínez. Nada, pensei que lle tocaba a compañera do Benega. Bueno, no que a min corresponde, bueno, si é certo o que di o compañeiro do Partido Popular, non? Negalo, pois, non sería a realidade do que está a acontecer. Refírome, bueno, pois ao tema da limpeza, o bo aspecto das rúas, a mellora de infraestructuras. Bueno, decir que sí que é certo que xa estamos a técnica e máis eu realizando un estudo. Tamén me gustaría decir por parte desta concellería que agora sí que é certo que temos bastante máis persoal pola estabilización. Gustaríame poder decir que temos 7 persoas en brigada de obras agora mesmo, que temos 3 oficiais, 3 peóns, 2 choferes de maquinaria, un fontaneiro, bueno, 2 persoas de persoal temporal. A brigada eléctrica que xa tiñamos agora temos 3 e 7 de brigada de limpieza viaria.
Tamén me gustaría decir que xa, bueno, pois tamén temos unha sopladora, un cortacésped, estamos cos pligos do CUAD e, sobre todo, dunha baldeadora. É certo que, aparte do pouco persoal que tiñamos anteriormente, pois tampouco tiñamos material en sí como para poder ser efectivos. É certo que o que se refire á Brigada de Obras, que calqueira dos compañeiros que están aquí pode corroborar en calquer momento, que tuvose que facer pois unha relación de material para que os operarios pois xa tuveran, non? Porque tiñan material que, bueno, que quedaba obsoleto, que é de fai 20 anos, que eran eléctricos, que agora, pois, bueno, que cando teñan que ir a un sitio, pois, ao final, tiñan que buscar cables para enchufar e que agora, pois, bueno, a veces arranxar unha máquina desas pois era moi complicado pola antigüedade que tiña. Sí que é certo que agora pois xa se fixo unha relación o antes posible e estamos organizándonos todos os viernes para poder organizar o que vai sendo a semana. Evidentemente, pola semana pode haber algunha urxencia que iso, pois, como todos sabemos en servicio, pode chegar a pasar. Pero sí que é certo que estamos a traballar en facer ese plan. Polo de agora nada máis. Bueno, sí, perdón, decir unha cousa. O bono comercio creo que se quedara, se non me equivoco, en retirarse no pleno do 26 de 4, do 4 do 2024. Creo que quedáramos e que o presentara a alternativa que iba a quedar en plan de dinamización do comercio. Polo de agora nada máis. Ben, turno para a señora do Campo. Boa tarde a todas e todos. Ben, vostede fala de que o goberno municipal pois non ten actuacións concretas para dinamizar o comercio de proximidade. Ben, eu quero dicirlle que nos reunimos coas asociacións de comerciantes de Cangas e Fecimo para dinamizar o comercio local no Nadal. E estamos a traballar en conxunto coas persoas comerciantes na celebración deste Nadal. Que non saian na prensa non significa que non esteamos a traballar niso. O goberno está a través dunha subvención, que logo din que tampouco a solicitamos, a levar a cabo unha análise e propostas de actuacións necesarias para a obtención do selo de mercado excelente da Praza de Abastos. Entre varias actuacións está o mentoring e actuacións de formación das persoas praceiras, a diagnose da situación e usos do mercado e a eficiencia enerxética. Isto ten que ver coa instalación de dúas portas de apertura e peche automática en dous accesos. En o tocante a posta en marcha do bono comercio, déixeme dicirlle que no pleno de abril, como comentaba a compañeira socialista, deste ano, o Partido Popular se presentara unha moción na que instaba tamén o goberno municipal a pôr en marcha o bono comercio. Ben, pois daquela eu xa lles dixera que non era competencia municipal a creación do bono comercio, e hoxe volveo a dicírllelo. Si que está entre as nosas competencias propias a de colaborar con medidas contra a exclusión social ou colaborar na promoción do comercio de proximidade, porque, como digo, é competencia da Xunta incentivar o comercio. Por iso, e voulle facer eu a propaganda, a Xunta de Galiza abre este 4 de novembro o prazo para descargar o bono Activa Comercio. Ben, pecha o primeiro turno o propoñente. Boas a todos. A ver, pareceme ben, señora do Campo, que este falando con Fecimo por o tema da Navidade. Na penúltima mesa comercio quedouse de que se iba a convocar unha mesa comercio para falar ou propoñer para todos os partidos que quixeran propostas para incentivar o Nadal dentro do Concello para fomentar o comercio.
entonces, pareceme ben que estén falando con eles, pero, bueno, se quedouse de convocar a Mesa Comercio neste aspecto, pois deberíase haberse convocado ou aproveitando esa convocatoria da que está falando da Praza de Abastos, donde viu Gabriel Alén, o director xeral de Comercio, e falando das subvencións, pois saliron todo o que comentou vostede. O bono comercio, a Xunta saca o bono, pero dende o Concello pódese incentivar internamente o noso comercio. E como dixo ben Victoria, púsose un presuposto para dinamizar o comercio local. Entonces, chamarlle vos como querades, bono ou dinamización, ou poñerlle o nome que vos queredes, inventarvos as reglas tamén, pero penso que é moi positivo para a xente. Para Sagri, comentar que se realmente todo isto que estás a falar de que temos máis persoal, que hemos mellorado as máquinas, que temos mellores materiais, pois que se note na calle. Entendo que non é inmediato, vale? Pero polo menos que a xente empece a ver que realmente se pode traballar e se pode facer todo isto. E sobre o estudo, pareceme fundamental neste momento que podamos desarrollar un estudo e saber que hai que arranxar e que é o principal. Sobre todo, como dixen na propia moción, hai moita xente que está caendo nas nosas rúas e iso conleva un grave peligro xa non para a xente, vale, que é o principal ben, sino tamén para o propio Concello, que pode ter demandas por non ter o seu chan en condicións. Por o momento, nada máis. Moi ben, abrimos entonces o segundo turno de palabra. A señora Victoria Portas. Bueno, desde a Alternativa reiteramos á concelleira que non se nos respostou o que preguntamos, que foi cando se va a convocar a mesa. Si decir polas palabras que escoitamos que evidentemente o que nos dixeron na anterior mesa non o cumpliron, se quedou de convocar para isto, pero resulta que non se conta con nós, pero depois sí que temos que aprobarnos a emenda para meter os 100.000 no orzamento, é dicir, ou decidimos facelo na mesa ou simplemente se nos dice que non se conta con nós. Recordar ademais en todo caso que o plan de dinamización é algo concreto, moi concreto, o cual a ver onde se meten os cartos e que ademais vamos tarde, porque eso non é o que se falou na mesa de comercio, que ademais é competente en todo caso para levar a cabo todo este diseño de plan, non? É dicir, o igual que as asociacións ao pedir unha subvención están obrigados a pasalas pola mesa de comercio, nós como corporación e políticos tamén temos as nosas obrigas con respecto a esa mesa, non? E se ve que, bueno, pois por algún motivo que non se nos chega a explicar, non se convocou. Bueno, pois únicamente a Alternativa deixa aquí a mención de que se convoque dunha vez, que nós tamén queremos coñecer as campañas que se van a facer en Nadal e reiteramos que xa que hai os cartos é unha pena que en este momento sexa unha cuestión de non leválo a cabo por non existir un trasecto máis que por non ter cartos e evidentemente apoiaremos a moción. Pola miña parte, bueno, decir que me quedaban varias cousas porque a verdad que a moción é un pouco extensa. Decir sobre o tema da iluminación sí que me gustaría que o compañeiro me explicase porque, bueno, non foi tanto que se cambiou o tema da iluminación onde se gastou pois 3 millóns de euros. Falar sobre o informe o tema da basura, dos cheiros de contedores, que sí que era algo que eu, cando me incorporei agora como concelleira de Obras e Servicios, sí que se me comentaba, pero tamén decir que non quere decir que sea suficiente, o mellor é insuficiente, non? Que nos envía por parte da Mancomunidade un informe dos contedores que se van cambiando e os contedores que se van limpiando. Si eso, bueno, que é a vista de todos, tal e como estamos vendo, é insuficiente, pois eu, pola miña parte, comprométome a falar neste tema coa persoa responsable da Mancomunidade. Outra cousa que sí que me gustaría decir é que nós sí que temos un grupo de traballo, os técnicos, con os técnicos encargados todos os venres de 8:30 a 9:30.
Si o que esta veciñanza ou este grupo de goberno quere ou considera, nos, por parte desta Concellería, non teríamos ningún tipo de problema de publicarlo na página do Concello para que se vaya vendo onde están pois efectuando os cambios e onde van facendo cousas. Evidentemente, sempre vai haber algún tipo de cambio polo que falamos, sempre hai algunha ausencia que, bueno, pois inevitablemente pois que tenemos que atender. Respecto o tema do plan de dinamización, bueno, tamén quero recordar que o presuposto pois se aprobou cando se aprobou, que hubo que pagar varias facturas de varios anos atrasados, que iso creo que é importante e que ata fai unha semana e pico, pois non nos deron o que nos quedaba ata final de ano e que, bueno, como todos sabemos, pois tamén hai moitas sentenzas que pagar, que non esperábamos, non só o tema de Promalar, que xa yo falamos en contadas ocasións, tamén agora viu ao da Rúa Atranco, bueno, eu cerca do gimnasio, como todos saberemos, que estábamos falando tamén dunha cuantía de 103 euros, 103.000 euros, perdón, suma e sigue, e suma e sigue. Entonces, iso tamén nos limita agora pois de facer moitas outras cousas. Polo de agora, nada máis. Ben, para respostarlle a señora Vitoria, decirlle que sí, que nos reuniremos para traballar nas bases dun plan de dinamización do comercio e que efectivamente se convocará unha mesa de comercio local. Rematas esa exposición túa, Lucía? Sí, pois remata o propoñente. Bueno, con Vitoria creo que estamos alineados no que estamos pedindo, non é algo novo, é algo que sabemos pedindo desde hai tempo, non? Tanto nos presupostos como ti vendís, vale? Que foron propostas que ao final o Partido Popular as túas modificacións apoyounas. E despois hai dúas cousas que me inquietan do que comenta Sagri, non? Porque está falando de presupostos, de pagos que teñen que facer. Eu entendo que a partida de dinamización é moi concreta. Non creo que desta partida podase destinar a outros lugares. Pero, bueno, non sei como está estipulado isto. Sémbrame esa dúda. Sobre a coordinación dos traballos dos técnicos, pois sí, a verdad que sería moi interesante saber onde traballan e ver esas melloras pois semanais ou mensualmente. Creo que é bo tamén para a propia cidadanía. O tema dos contenedores coa UTE sabemos o que hai. Todos sabemos, bueno, coa UTE non, perdón, coa empresa que traballa o tema dos residuos. Sabemos o que hai, sabemos que Cangas recibe no porcentaxe que pon na empresa ou na mancomunidade, que o porcentaxe que leva Cangas de contenedores é moi inferior a todos os demais concellos, vale? Sobre todo polos cartos que aporta. Entón, eu creo que é unha parte que pode ser moi mellorable dende a gestión do concello, vixiar que realmente chegue o porcentaxe correcto para o concello de Cangas e logo obrigarlle que limpe os seus contenedores, vale? Porque ao final é o que nos deixa mal. O tema de iluminación, sei que hubo ese cambio, sei que tal, pero a veces a iluminación e co mal estado das aceras e coa impresión deixa moi mala imaxe. Non é por centrarme directamente na iluminación. Por último, señora do Campo, o que dixo Vitoria, se nunha mesa de comercio falase de que vaise convocar a mesa de comercio para falar cos comerciantes para ver que se pode facer na Navidade, penso que o normal é convocar esa mesa de comercio e que todos traballemos en común. Por lo demais, nada máis.
Ben, antes de pasar a votación, comento como, neste caso, presidenta da Mancomunidade en estos 2 anos. Hai un plan de limpeza de contedores que di que os contedores se limpan unha vez ao mes no verán e o resto do ano cada 2 meses. O da porcentaxe non deixa de sorprenderme, que non sei se é un dato que ten corroborado, pero, bueno, conseguirei os datos exactos e dirnos se é algo que é unha idea que vostede ten ou fixo contou todos os contedores de Cangas, de Moaña e de Bueu e chegou á conclusión de que Cangas tiña menos que a porcentaxe que paga. Perdón, por desgracia ou por sorte, teño que pasar moitas veces por Moaña, por Bueu e vexo moitos máis contenedores novos en Moaña e en Bueu dos que hai en Cangas. Entonces, ao mellor é intuición miña. En todo caso, é fácil comprobalo, pero estabas referindo a que son menos contedores novos, non a cantidade de contedores que hai. Refírome a contedores novos. Vale, ben, non digo por aclarar, digo non vai a ser que nos falten contedores e están en Bueu ou algo así. Estou segura de que non, pero é fácil de comprobalo, eso non hai Consulta, problema. por si acaso. Sí, A mellor levas unha sorpresa. Non, as veces que consultei non levei sorpresa. A sorpresa vai a ser outra. Tamén quería comentarlle, e isto non ten que ver xa coa Mancomunidade, que se sorprende por o tema das partidas do orzamento. É bastante simple, o diñeiro que gastas en unha cousa, pois non a podes gastar en outra, independentemente da partida. É dicir, se o señor interventor, a parte xurídica, dice van a ter que vostedes pagar X miles de euros en débedas ou sentencias judiciais, pois xa vai no orzamento. E se había que pagar 103.000 euros na sentencia da dichosa piscina, pois xa non está en un parque ou non está en outro lugar, que dicir, é simplemente eso. Evidentemente está na partida que corresponde, pero claro, o estar eses cartos aí, pois non están en outro lugar. Digo, eso é todo o misterio realmente. Non abondo máis en este tema, que eu creo que xa está aclarado. Pasamos entonces a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Unanimidade, ben. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a moción do Partido Popular sobre o estado do servizo de axuda no fogar. Dou paso ao propoñente. Boas noites a todos e a todas. Traemos aquí unha moción na que pedimos que se cumpla o que este goberno anunciou fai un ano, que cumplan coas persoas dependentes en Cangas. Que non esquezan que fai un ano tiñan case resolto un novo contrato para o servizo de axuda no fogar. Fai un ano, vostedes o que decían era o seguinte: el novo contrato de axuda no fogar de Cangas incluirá subidas salariais para a plantilla. A edil de Benestar Social, Leo Gala, mostrará no pliego a aposta social do goberno. Este ano foron atendidas 103 persoas a través do servicio de axuda no fogar. Leo Gala é consciente de que se trata do contrato máis alto do Concello de Cangas. É consciente, superando 1 millón de euros, e tamén da importancia que ten para o goberno local, porque é aquí onde ten que demostrar este goberno a súa aposta social. Por suposto, cando vostedes deron esta nova, aludiron a que sería unha realidade cando tivesen un novo orzamento. Ese era o único motivo polo que, según vostedes, non podían sacar o contrato, a licitación. Pois ben, este goberno xa ten 3 millóns de euros máis para gastar cada ano. Teñen un orzamento que pasa dos 16 millóns aos 19 millóns. Pero claro, agora xa cambiou o conto. Agora xa existe outro problema. Veñen vostedes a dar outra volta, a decir que este contrato debería asumirse con fondos autonómicos. Claro que sí. Claro que sí, pero lles vou a dar un dato. Ano 2008.
Goberno autonómico bipartito, BNG-PSOE. Política social a cargo do Bloque Nacionalista Galego. Era competencia do Bloque Nacionalista Galego. E a lei que o Bloque Nacionalista Galego sacou decía: a Lei de Servicios Sociais de Galicia estructura o sistema galego de servicios sociais en forma de rede e con carácter xeral correspóndelles aos concellos a competencia na creación e xestión dos servicios sociais comunitarios. Artigo 8, letra F desta lei. O SAF é unha competencia dos concellos e deben pagalo dende os concellos. E isto é así porque o Bloque Nacionalista Galego considerou que así debería de ser. Emitiron esta lei dende o goberno bipartito, o Bloque Nacionalista Galego en concordancia co Partido Socialista de Galicia. Foron vostedes os que cargaron aos concellos deste gasto. Este gasto supón para as arcas municipais de calquer concello evidentemente unha carga, pero esa carga teñen que agradecela sempre o Bloque Nacionalista Galego. Gasto que está, por suposto, cofinanciado pola Xunta de Galicia. E aí entra tamén a parte estatal que vostedes sempre esquecen, e a esquecen, entendo, que por ese pacto que teñen en Madrid que fai que aquí compartan sillóns en diputacións e en gobernos locais como estes co Partido Socialista. Ese é o único motivo, porque senón non se pode entender que vostedes non reclamen o que se pide nesta moción, que sería que a parte estatal da lei de dependencia, que esa lei sí que ten que estar financiada 50% Estado, 50% Xunta de Galicia, o goberno estatal somente paga o 30%, un 20% menos cada ano, 200 millóns de euros cada ano menos para os galegos. Eso é a diferenza do que se está a pagar. E o mellor, a Xunta que saben incrementando a achega autonómica deste servizo da lei de dependencia, a Xunta está financiando agora mesmo o 70%, pero o goberno central, que foi o que, mediante un decreto lei, como sempre, aumentou as horas e o importe das dependencias, supoño que con bo criterio, pero claro, o aumentou e non o paga. Invitou a todos a viño, pero non pagou a botella. Eso é o que pasa. Non paga a parte da conta que lle corresponde, sendo a súa parte financiada entre os concellos e os usuarios. Ese é o modelo de política social do PSOE versus Bloque Nacionalista Galego. E o exemplo é moi sinxelo. Se nos vamos ao contrato actual en Cangas, precio da hora 17,13 euros na actualidade. Paga a Xunta 12 euros e o resto concello máis usuarios. Esa é a realidade. Eses son os números. E non esquezan que este modelo é o modelo seu, o modelo do Bloque Nacionalista Galego. Pero non se preocupen, que pouco a pouco este modelo pasará a ser o modelo do Partido Popular de Galicia, porque dentro das nosas políticas están cada vez a axudar máis a este tipo de servizos, cada vez cofinancialos máis. Para que? Pois para axudar aos concellos, tal e como nos comprometemos. Porque nós, o que decimos, o facemos, nos non anunciamos en novembro do 2023 que vamos a sacar un contrato e estamos en outubro do 24 e o contrato non está. Hai un anuncio, entendo que promovido porque a compañeira de Alternativa dos Veciños xa trouxo esta moción que a retirou e aí vostedes xogaron cos tempos e anunciaron o anuncio do contrato, pero non está o contrato. Todo isto son os motivos de que traíamos aquí hoxe esta moción. Esta moción que pide instar ao Goberno de Cangas a que presente o inicio do expediente do contrato do SAF para a súa posta en marcha, tal e como anunciou a concelleira da área fai un ano. Punto 2. Instar ao Goberno de Cangas que, mediante un documento elaborado polos técnicos do servizo, actualice e amplíe o número de horas tal e como demandan todos os días os veciños, así como o número de asistencias necesarias. Punto 3. Instar ao Goberno de Cangas que exixa ao Goberno de España que cumpra coa lei de dependencia e faga efectiva a súa parte de aporte económico, sendo o Estado garantista
dun 30% na actualidade en lugar do 50% que marca a Lei de Dependencia. Grazas a todos. Ben, abrimos o primeiro turno de intervencións. Señora Prieto, señora Portas. Boas tardes. Certamente, nos aquí podríamos empezar a discutir que se é competencia do Estado, que se é competencia da Xunta, que se é competencia do Concello, que é do que non é competencia a dependencia. Cuánto paga cada un, pero realmente eu creo que os veciños e as veciñas de Cangas o que importa en este momento é que pasa co contrato da licitación do SAF en Cangas. Digo, eu os animo a que presenten unha moción, ou xa miraremos se a presentamos nós, porque recordamos que as puxéramos no anterior pleno, porque sí que é un tema interesante, o financiamento, quen paga, quen non paga, e creo que a verdade que é bastante serio, non? Porque é certo, o incremento salarial dos convenios que se asinaron nestes últimos 4 anos o estamos sufragando o Concello, pero a comparativa é que de 1.300.000 o Concello só pon 100.000. Entón, cal é o problema? Que nos embarga ese 1.400.000 do orzamento, pero o Concello non paga 1.400.000. Entón, tampouco é longo de explicar, pero a alternativa o que lle preocupa é o que está a suceder en este momento. E vamos a deixalo, vámoslo explicar. O 28 de abril do ano 2023 prorrogamos o contrato por un ano coa motivación de que se iba a licitar. Ben? Estamos a 25 de outubro, ano e medio máis tarde, e non é que simplemente só exista un anuncio de licitación na plataforma de contratación tras nós presentar unha moción, é que non existe nada dentro do expediente, que iso é a parte máis seria. A concelleira de área, que me parece unha pena que hoxe non estea para tratar este tema, porque é un tema enormemente serio, nos parece unha pena que non poida estar para que nos poida quitar algunhas dúbidas. Nunha entrevista que fai a prensa en agosto, di literalmente a nova licitación do SAF solamente está pendente de informes. No, mentira. A nova licitación do expediente de licitación non ten nada. Non hai nada. Non se aprobou o inicio do expediente. Non existen os pregos. Non existen os informes. Entón, a culpa que non se lle bote aos técnicos. É dicir, non existen os informes porque non existe o traballo previo e anterior, que o primer paso que se ten que facer é vir a aprobar o inicio do expediente aquí. Pero si é certo, anunciaron que van a licitar. Cando? Non o sabemos. Segunda parte, tamén se comunica nos medios de comunicación que non se puido licitar por carecer de orzamentos. Bueno, no ano 2020, sendo eu concelleira de Servicios Sociais, o orzamento para o SAF eran 950.000 e licitamos por 1,1 millóns. Como vedes, licitamos por máis importe do que constaban nos orzamentos, polo que vos contei antes, porque a Xunta, vai ingresando trimestralmente a súa cuota, co cual permite a compensación. É del todo leal cos concellos? Non, ese tipo, pero creo que é o que teríamos que discutir noutra moción, porque temos que embargar 1.400.000 cando o Concello ten que poñer entre 100.000 ou 200.000 e nos deixa embargado para limpar as rúas, para ter outros servicios que sí son competencia municipal. Eso sí que o teríamos que discutir aquí, posiblemente pedir que se cambie a lei nese punto, algo que ninguén fala. Bueno, no 2024 acabamos de aprobar uns orzamentos que se incrementa a partida de servicios sociais solamente en 110.000. Pero, pola contra, existe un estudio dentro do expediente que, por certo, se di na prensa que se lle vai a pedir a Deputación, que o vai facer a Deputación, pero se paga por este estudio, hai un contrato para este estudio onde di que se require 1.378.220 euros para a nova licitación por ano. Tamén poden ver na prensa como que o Goberno actual comunica que hai acordos con alternativa para aprobar os orzamentos, principalmente na cuestión do SAF. Bueno, nós o que pedimos ao Goberno foi que se aumentaran as horas de libre concorrencia para as persoas con enfermedades como cancro que non lle dá tempo a pedir o grado de dependencia para poder ser atendidas. Bueno, según un informe da técnica responsable da área que está dentro do expediente, pon que son exactamente as mismas que no ano 2020, 1.380, co cual non cumpliron co acordo de alternativa. E me gustaría que me contara a concelleira, e tamén me gustaría que a concelleira me contara
a que prezo se está pagando en este momento a hora do SAF. Se alguén da corporación o poder expostar, a verdade que o agradecería bastante. Bueno, sí que é certo, Victoria, que algo que temos claro, bueno, ao mellor porque a min pois sí que é certo que me tocou durante 11 anos traballar en servicio a domicilio, sei as carencias que teñen as persoas, sei as carencias que teñen as familias, pero sí que me gustaría dar un dato. Está colgado na DOUE, no Diario Oficial da Unión Europea. Xa. Entonces, bueno, iso de que o expediente non está feito e que non hai nada feito, pois o mellor é que hai que revisalo de novo. Señora Hermelo, voulle dicir unha cousa. Recórdolle que a Lei 39/2006 do 14 de decembro saiu adiante co impulso do goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, quen definiu a atención ás persoas dependentes como quinto piar do estado de benestar. Non podemos decir o mesmo de cando estuvo o señor Mariano Rajoy na época do 2011 ou 2018, porque viuse bastante a importancia que lle deu nese tempo. De feito, aquí sí que teño algúns datos. Aos 6 nefastos anos de Mariano Rajoy debemos un recorte histórico de 2.865 millóns de euros na atención á dependencia. Nada menos que 2.865 millóns de euros en máis de 400.000 persoas que viven en España paralizaron o seu recoñecemento de dependencia por falta de fondos. Pódolle decir bastantes cousas que teño aquí, pero unha das que máis me sorprendeu, a verdade, é que o presidente da Asociación de Directores e Xerentes dos Servicios Sociais declarou nunha cadena que a traxectoria de Feijóo e Rueda nestes 15 anos de xunta do PP non han tenido alma para ver el sufrimiento de las personas dependientes. Entonces, voulle decir unha cousa, señora Hermelo. Aquí hai dúas divisións na política, a do PP e a do PSOE. A súa é facer propaganda da caridade, das penurias e as necesidades das persoas. A nosa é darlle dignidade e dereitos ás persoas. Supoño que iso sí que o entendemos ambas as dúas. Di vostede que a Xunta vai cumplir con todo o que ten en relación á dependencia. Espero que cumpla como cumpliu agora mesmo e que se acorde de Cangas como se acordou nestes novos orzamentos, que temos unha gran cantidade tanto en educación como en sanidade, como en todos os ámbitos. Polo de agora nada máis. Turno para Xiana Val. Moi boa noite a todas e todos. Bueno, eu en primeiro lugar quería contestar un pouco o que dicía Victoria. O prezo que se está pagando polo SAF, podo dicilo eu agora mesmo, son 21,54 euros hora, que realmente se saíra en prensa porque non sabemos que o filtrou tampouco, pero bueno. Despois non é o mesmo buscar, como falabas do orzamento 2020, da licitación do 2020, non é o mesmo buscar cartos 100.000 euros que buscar 500.000 euros, que foi o que se puso a maiores. Por outro lado, quería deixar claro que o Servizo de Axuda no Fogar sigue funcionando sen ningún tipo de problema, que evidentemente hubo unha anomalía para poder sacar ese contrato, que está publicado en 27 de setembro, e non porque presentasen unha moción, a verdade é que non nos movemos por iso, está presentado nesa data porque foi cando xa sabíamos 100% o que podíamos executar deste orzamento, que como comentaban non estivo en vigor ata moi pouco. Despois a min gustaríame deixar moi claro que este servizo sabemos que é completamente esencial
para garantir o dereito das persoas a vivir na súa casa e cos mellores cuidados posibles. Pero a verdade é que, oxalá, este contrato puidese facer fronte a todo ese aumento de horas das que falabades, pero tamén a outra serie de necesidades básicas que teñen as persoas usuarias, como máis especialización ou máis servicios de rehabilitación, máis horas de servicios de rehabilitación, que son as que realmente melloran a súa calidade de vida. A verdade é que resúltame curioso, non, que trae o Partido Popular esta moción. É certo que sí, que os concellos temos certa competencia en tema de servizos sociais, en dar este servizo, non hai ningún tipo de dúbida, pero sí que é certo que nos chama a atención, non, que sempre intentan botar fora todos os balóns posibles, cargar as arcas dos concellos, neste caso, como dicía Vítor, hipotecar 1.400.000, e despois botarnos a culpa de que non facemos máis. Pero tamén me gustaría deixar moi claro que para poder facer moito máis, o servizo que da Xunta debería funcionar a nivel de dependencia, a nivel de avaliacións e a nivel de sanidade. Despois, por último, simplemente recalcar que este goberno ten como prioridade absoluta este contrato, que así se fixo, que vai a sair por un ano, porque consideramos que hai moitas voltas que darlle, que hai moitas cousas que modificar, que hai moitas cousas que estudar, e que é absolutamente imposible chegar a todo en tan pouco tempo. Polo de agora nada máis. Remata a propoñente. Ben, o contrato do SAF en Cangas está abandoado, esa é a realidade. Vostedes, señores do BNG, señora Val, dixeron que se vería con este contrato o seu compromiso social e se veu, porque non se licitou. Un ano despois vai sair a licitación. Vostede ven aquí falando dos servicios, a maioría dos servicios locais os financia a Xunta de Galicia. E este tamén. E se ten algunha competencia municipal, yo repito, é gracias ao Bloque Nacionalista Galego, que igual naquel momento, cando estaba na Xunta de Galicia, non quería pagalo. É algo bastante común dentro das súas siglas, que pague o do lado. E naquel momento, como gobernaban na Xunta, non quixeron asumilo. E yo pasaron os concellos. Esa é a realidade. Ou vaime discutir vostede que esa lei existe e que é unha lei do Bloque Nacionalista Galego. Esa é a realidade. Non entendemos que un orzamento que sube 3 millóns de euros e que vostedes non contemplen esta suba deste contrato. Porque iso é o que din vostedes, o que acaba de decir agora mesmo, que non pode e que por iso quita para un ano. Home, é bastante preocupante que non poidera o contrato máis importante do Concello e que non lle dedicaran o tempo necesario, sobre todo porque é un servicio social. Señora Martínez, mire, o modelo Zapatero é un modelo como todos os do PSOE. Lei de dependencia sen financiación, lei de amianto sen financiación, lei de protección animal sen financiación. Esas son as súas leis, señora Martínez. As leis non se sosteñen sen cartos. Hai que dotalas de partidas orzamentarias. Iso igual vostede non o entende, pero é así. Ese é o modelo Zapatero. O modelo Zapatero que baixou un 5% o soldo aos funcionarios. O modelo Zapatero que deixou a España que estábamos todos os días a ver a prima de riesgo. Ese é o modelo Zapatero. Home, nós, dende logo, non queremos. Non sei se vostede quere volver a ese tempo. Nós non queremos. Efectivamente, cando tocou o seguinte goberno, tuvo que asustar o cinturón. Eso que vostedes dixeron moitos anos, que non podían facer gasto por o control do gasto, non? Porque estaban endeudados. Exactamente o mesmo. Ou vale para uns e para outros non. Exactamente o mesmo. Por certo, outro dato contrastable. Señores do Bloque Nacionalista Galego, aí onde vostedes gobernan, este servicio sempre está externalizado, contratado, nunca é municipal. Vostedes que son os adalíes da municipalidade en campaña e que sempre subcontratan cando gobernan ou desgobernan. Queren vostedes que a Xunta cubra a máis, que cubra o 100%, ben? Pidan ao Goberno Central que pague o 20% que nos deben. Ano a ano, un total de 2.500 millóns de euros debe o Goberno de España aos dependentes galegos, 2.500 millóns de euros. Con eso, pagamos o 100% do servicio, sen ningunha dúbida. É moi fácil botar balóns fora ou sacar o ventilador dos bulos, pero as cifras están aí, e os datos tamén.
consulten os datos estatais, non os periódicos, os datos estatais, e verán que isto é así. Dende o ano 2021, sumando 200 millóns anuais da Lei de Dependencia, temos eses cartos que non están en Galicia. Pero vostedes sempre fan demagoxia e, ademais, din que se enfadan, que lles extraña que o PP trae aquí esta moción que lles tira das orellas. Pois enfádense, oigan, sigan a enfadarse. Pero nós vamos a seguir a fiscalizar cada unha das súas promesas, porque foi unha promesa feita en novembro do 2023. E nós vamos a fiscalizala. Non poden pagar o servizo? O están a facer mes a mes, o acaba de dicir vostede, de xeito alegal, tal e como di o interventor en todos os reparos que fai, cada mes tamén, vale? Non son capaces de adxudicar o contrato por culpa de que aumentou o importe. Pero entón, que contas fixeron vostedes cando fixeron os orzamentos? Que gastos contemplaron? Donde van a ir eses 3 millóns anuais máis que poden gastar? Son vostedes os que pagan a conta contratos menores, sen ningún rubor, se pagan dende aquí, sen dubidar, e nos dicen vostedes que non poden sacar ese contrato. Pero vostedes están de broma. Se esa é a súa resposta, que saiba o pobo de Cangas que vostedes solamente pagan as contas que lles interesan. Non o que interesa aos veciños, non a lei de dependencia, non. Expliquen aquí aos dependentes de Cangas que poden pagar extras, pero non poden pagar necesidades. Datos do Inserso, Goberno de España, señora Martínez, Galicia é unha das mellores comunidades, un 98% de cobertura aos dependentes, 98%. Co 20% que nos debe o Goberno, poderíamos estar no 100%. Hoxe mesmo, a Consellería anunciou unha nova baremase de dependencia. Anunciou tamén medidas. Bueno, a mí me sorprende que todos vostedes sepan o que se vai a investir en Cangas cando ainda non o sabemos. Os que estamos no Parlamento nos están a presentar as contas. O que pasa é que aquí facer demagoxia sale gratis. E o certo é que non foron quen en todo este tempo de sacar o contrato e que agora seguen a enredar. Eso é o certo. Unha das medidas anunciadas é a suba das cuantías para a lei de dependencia e tamén que irá acompañada dos 12.000 euros anuais para os enfermos de ELA, porque iso tamén é dependencia, igual que os enfermos de cancro, iso tamén é dependencia, igual que dar certos medicamentos, iso tamén é dependencia, e iso se está cubrindo dende a Xunta de Galicia, non dende o Concello de Cangas, nada máis. Abrimos o segundo turno de intervencións. Señora Portas. Sí, bueno, nos vamos casi a falar en alto para que conste en acta, porque reitero que creo que isto non ten sentido. Ten que decidir ela se o presenta ou non. Eu non vou decir o que ten que presentar. Se ela quere non presentar, eu non lle vou decir que a presente. Non me equivoco. Ela é o seu turno e dice se a presenta ou non. A menos que lle diga ahora se non a presentou no primeiro turno xa non a pode presentar. Si somos estrictos, entonces. É ridículo. A ver, terá que determinar o novo secretario como quere que tratemos as emendas. Eu cheguei a esta sala e puxen as emendas de todas as mocións en riba da mesa de todos os partidos políticos. Evidentemente non as retirei da mesa. Eu esperei a que e dou por feito. Pasa que agora a discutirei agora porque é onde ven a emenda de verdade do asunto. Bueno, pois non está rexeitada e además ven coa segunda parte da intervención, por iso, como ninguén fixo referencia á mesma. Bueno, vamos a comezar por Alternativa dos Veciños pediu acceso ao expediente antigo do SAFI, o novo expediente, e o que se nos dá acceso non ten ningunha documentación de ningún prego. Quero facelo constar. Dixemos da nova licitación. Se existe outro terceiro expediente ao cal non se nos dá acceso, pois quero que se nos explique. Por iso fago diante de micro para que quede constancia. Eso por un lado.
Nos chama a atención que resulta que a aula matinal por 10.000 euros ao ano ten que ir a unha gran contratación e un contrato por 1.000.000, casi 400.000 non é necesario. Pero xa digo, é falar por falar porque o expediente que a nos se nos traslada non ten absolutamente nada, solamente o informe da técnica responsable da área dicindo as horas que ela fai o cálculo para facer a licitación, que é de onde quitamos que non se cumple coas horas que nos demandáramos. Ben? Por outro lado, tamén quero deixar constancia, e por eso ven esta enmenda, e quería explicar ben por que vai... Nós o único que facemos é os 3 puntos que marca o Partido Popular, engadir un punto novo que insta ao Goberno Municipal a que se elabore polo técnico competente un informe sobre a actual situación xurídica da prestación deste servizo e do expediente en este momento en vigor. Porque tamén, como pedimos acceso ao expediente, fai un ano que caducou en xuño a prórroga, non existe solicitude de prórroga por escrito, o órgano competente para aprobar esa prórroga é o Pleno e a este Pleno non se trouxo absolutamente nada e, ademais, agora a Concelleira de Facenda acaba de recoñecer que de forma unilateral e de palabra alguén do Goberno, que non aclarou quen, subiu a cuota que se firmou no contrato existente. Por ese motivo, simplemente queremos que conste e por eso pedimos ese informe. É dicir, non solamente existe unha prórroga tácita que non existe e que eso significa que é un contrato nulo de pleno dereito, sino que, ademais, se sube unha cuota sin acordo ni plenario, nin de ninguén. E o acaba de recoñecer ela, non o dixemos nós. E o órgano, o reiteramos, o órgano de contratación do anterior prego sí que foi este pleno, e sí que este pleno quen ten que determinar esa subida de cuota mensual, sí que considera que o ten que facer e quen ten que preavisar con tempo e en plazo esa prórroga. Cousa que, xa digo, no expediente que a Alternativa solicitou e ao cual lle deron acceso, non existe en absoluto. Por eso se require ese informe do cuarto punto. Tamén reiteramos, o incremento da partida en servicios sociais, inda que parezca incongruente, non o é. O incremento que se fixo con respecto ao ano do 20 ou 24 foron 110.000 euros. Non 400 e pico mil. Están aí as contas para sumar. As fixen e as volvín facer agora por se me había equivocado. O que se incrementou foron 110.000. Volvo a reiterar, e en eso o vou volver a defender. Me parece super injusto que o Concello teña que embargar 1.300.000 e pico, casi 1.400.000, cando ten que pagar por 200.000. En eso o comparto, e por iso animo a quen queira que presente unha moción en ese sentido. E podemos discutir se financiamento autonómico, se el PSOE, se el PP, se esta cousa historia. O tema está, hoxe mesmo sale na prensa, ven, unha familia que ten problemas con esa situación, ven? É certo, a Xunta paga 12 euros e o restante están pagando os usuarios e o Concello os incrementos salariais. A empresa, como está nunha prórroga tácita, resulta que non siga aumentando horas. E é certo que a lei de dependencia cambiou este Nadal e a xente que maioritariamente temos en Cangas son a xente de grado 3 e iso significa darlles 80 horas, desde decembro teñen dereito a 94 horas, co cual a lista da garda en este momento ten que superar tranquilamente as 25 familias, ademais das horas de xente que non se lle ampliou o horario tal como marca a lei. E non temos ningún dato deses, non existen eses datos dentro. Entón, temos 1.300.000, tuvera o seu no meu momento, é dicir, se os temos, por que en este momento non se pode facer o estudo en condicións e falalo sin problema de ningún tipo e leválo a cabo? É dicir, por un lado, nos preocupa a situación do contrato que se deixa, esa prórroga que non existe e ese cambio de cuota que non existe, por ese motivo pedimos ese informe e por eso pedimos ao Partido Popular que acepta a nosa enmenda, porque alguén non lo terá que contar que pasa agora con esta situación, e por outro lado, o novo contrato coa nova situación, porque, ademais, polo que podemos ver, ninguén sabemos que está a pasar, porque se pediu un acceso a un expediente, unha licitación, justamente para non vir con datos erróneos, e non se nos proporcionan, é complicado. Recordar, ademais, que ten razón a concelleira, e iso yo teño que decir, acaba de recoñecer que paga 21,54. Hoxe o secretario me dou acceso ás facturas e se ve o incremento desa cuota. Vamos a recordalo. O dixen antes, o Concello estaba pagando 100 e algo de 1.000 euros ao ano, co incremento de cuota que acaba de asumir, hai que respetar os turnos. Sí, sumamos 120.000 euros ao ano máis, Ben, seguinte turno.
Bueno, por parte do Partido Socialista imos a apoiar a moción simplemente porque para nós é algo super importante, fundamental para a vida das familias, non só para as persoas que están enfermas, sino para a calidade de vida delas, sino tamén das persoas que están ao seu redor. Creo que iso é fundamental. Eu, por experiencia, podo decir, vou a recalcar, é un traballo que é moi gratificante, pero que a vez é moi sacrificado. Pola miña parte, pouco máis que decir. A verdade é que despois de escoitar un pouco todo isto teño a sensación de que non ten nada sentido. Vou explicar un pouco a realidade da situación, dando que estades a falar. En 2023 decidiuse contratar a unha empresa, evidentemente sí, iba a ir pola Diputación, pero a Diputación dixo a esta porta non chames que non che imos a axudar, como sempre. Entón decidimos contratar esa memoria de custes. Esa memoria de custes o que dicía que había que sacar o contrato SAF polo importe que estades dicindo. Foi o importe que se meteu no orzamento. Orzamento cal votastes en contra. Agora mesmo temos orzamento, agora mesmo hai pregos técnicos, agora mesmo está publicado o contrato. A semana que ven, cando rematen os 35 días que nos obrigan a esperar, vai a estar o contrato subido aí. Non sei a que expediente che dieron acceso, non sei que información tiveche, de logo non che din acceso a iso, pero non entendo, sinceramente. Despois, falamos do contrato SAP, claro, orzamento. Temos 1.400.000 euros no orzamento, no novo orzamento, que entrou en vigor a semana pasada. Eu penso que ningunha persoa que está aquí sentada iría con 5 euros no bolsillo a unha tenda a comprar un libro que custa 20. Como vou eu a sacar un contrato SAF cando teño 900.000 euros, cando o seu valor é de 1.400.000? Eu, de verdade, que há cousas máis lóxicas aquí, empezamos a falar que si a lei, que si... Perfectamente, concordo contigo, Victoria, que é outro tema de debate moi chulo, ademais. Pero non estou entendendo nada que estás a dicir do tema contrato do SAF. Non me vou a meter noutra serie de cousas que tamén se están dicindo, porque aquí todos sabemos o que fixemos cada un cando estábamos aquí sentados gobernando. Por outro lado, contestarlle ao Partido Popular que ten gracia, que despois de tantos anos gobernando na Xunta siga indo por unha lei de 2008 que puxo o BNG. O BNG preocupado, literalmente, por iso fixo unha lei para iso. Esa lei que seguramente o BNG, co seu plan de goberno, o que tiña pensado era financiar os concellos como debía ser, pero polo SAF, pola recollida do lixo, por miles de cousas máis, por atención temperá, por o centro de atención á drogodependencia, polo conservatorio, por todas as competencias que está a pagar este concello. E, bueno, xa un pouco por rematar, ainda que parece que non está nada claro, ao final nada ten sentido realmente. O Concello de Cangas leva asumindo moitas competencias da Xunta en moitos ámbitos. Non ten moito sentido iso que veñas aquí a falar do 2008. De verdad? Fai falta? Non entendo. Grazas. Remata o segundo turno a propoñente. Ben, a lei a que está en vigor non é o que lle guste a vostede ou lle deixe de gustar, xa sabemos que lle fai gracia ao punto, xa o demostrou co seu comportamento, pero o certo é que esa é a lei. E, home, que o BNG puxo a lei para axudar os concellos, non o sei. Puxo a lei para non pagala dende a autonomía, iso está claro. Iso está meridianamente claro. Igual que agora que está no Concello, por exemplo, este é un exemplo, tampouco a quere pagar. Señora Abal, os cartos saen da Administración Autonómica e a Administración Autonómica sube cada ano o Fondo de Desenvolvemento Local e de Financiación, cada ano sube. Cada ano. E isto paga, entre outros, este servizo. Igual que a da drogodependencia, non a pagan vostedes. Tampouco a aula de atención temperá. Se pagan cos cartos precisamente da lei de dependencia que veñen da Xunta de Galicia. Así que vostede poderá manexar os cartos que a Xunta lles dá, pero non saen de aquí, entre outras cousas porque o Concello non ten cartos. Os cartos son dos veciños. Tanto os manexa a Xunta como os manexen vostedes. Está claro que o BNG non volveu a Xunta porque, home, ninguén máis se volveu a fiar deles. Iso é a mostra. Iso é a mostra. Entonces, falan os datos. Falan os datos.
O que se pide nesta moción, que se pida ao Goberno Central esa partida que nos falta, con esa partida se financiaría o 100%, xa o propio Goberno Central. Galicia, 98% de cobertura, 98%. Nos queda menos, nos queda un 2%. Bueno, vamos a por elo. A Xunta multiplicou por 3 o número de plazas en residencias, pasamos de 5.000 a 15.000. É unha multiplicación por 3, señora Val. Me preocupa que vostede poña esa cara porque entendo que leva facenda. E son números moi sinxelos, non o entendo. Multiplicamos por 6 as plazas en centros de día. Bono cuidado fogar, un bono novo, 20.000 beneficiados. O Goberno Central, en xullo do 2023, como xa dixo a compañera da Alternativa dos Veciños, aumentou as cuantías dos graus de dependencia. É un sobrecoste anual de 80 millóns de euros e nos debe 12 millóns de euros anuais dese aumento anuais. E esos son os números. E os pode consultar vostede no inserso. Consulte. E esa é a realidade, non é que esteamos aquí a falar. Estamos a falar da lei que está en vigor, porque precisamente temos que acollernos á lei que está en vigor, estamos a falar deso e estamos a falar das cuantías. Cuantías reais, non as que pintamos nunha folla, cuantías reais, constatadas. E esa é a única realidade. E se vostedes non foron quen de sacar o contrato, será porque igual non son quen de poder manexalo. Nada máis. Por alusións, podo intervir? Sí, fixeche un comentario moi feo que este goberno leva aguantando non só ese, sino moitos outros, que si non sabemos multiplicar, non sabemos ler, que cobramos pola nosa capacidade, por iso vostede cobra tanto, nos tampouco, verdade? Exactamente. Entón, así como vostedes nunha xunta de portavoces pedir respeto por parte do público, penso que o público ten bastante máis respeto que o que demostran vostedes. Está moi ben que como parlamentaria te escriban os discursos e fagamos aquí moitísimo marketing do Partido Popular e da Xunta, pero un pouco de respeto, por favor. Mire, señora Val, se vostede ten algún problema é cousa súa. Eu dixen, multiplica por 3 o número de plazas, pasando de 5.000 a 15.000, e vostede fixo unha mueca. E aí fago comentario da multiplicación, que é bastante sinxela, vale? É o único. Eu non falei aquí do que cobra vostede ou deixe de cobrar. Nin fixen o comentario do que cobraba eu ou deixaba de cobrar. Iso saiu desa bancada. E o respeto se pediu por algo. Por algo. Non teño nada máis que decir. Ben, manteñamos o voto do pleno. Necesitamos que a propoñente nos diga se acepta a emenda. Entonces pasaríamos a facer dous turnos de votación. Primeiro a aceptación da emenda e despois a proposta ou a moción coa emenda aceptada. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a emenda por unanimidade. Sí. Agora pasaríamos a votar a moción. Só quero facer unha apreciación. Bueno, un pouco Xiana xa o dixo, non? Parece mentira, calquera que a escoite falar pensaría que o Partido Popular non leva gobernando por maioría absoluta dende o ano 2009. Quer dicir que parece que o BNG escribiu as cousas en unha especie de pedra, como se foran as tablas de Moisés, que agora é unha lei divina. E, bueno, pois é unha cousa bastante extraña. Conseguiron vostedes facer recortes, cargarse o contrato eólico e convertir este país en terra de sacrificio para todos os oligopolios, pero vaya, a financiación do SAF non o puderon conseguir. É increíble, a verdade que non deixo de sorprenderme con vostedes. Bueno, en fin, o servizo do SAF estáse prestando. O servizo do SAF ten unha financiación que foi dentro deste orzamento, un orzamento que levou as emendas que
que presentou a Alternativa aos Veciños e votou a favor o Partido Popular, por lo tanto, todos somos partícipes destes orzamentos dos que dispoñemos. Hai un contrato que vai sair, efectivamente, e a realidade é que o orzamento non estivo vixente hasta ben pouco, prácticamente casi un par de semanas. Co cal, como decía Xiana, hasta que non tes a partida non podes ir a sacar o contrato. E iso é así, sábeo todo o mundo. Sin engadir nada máis, pasamos á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 6 da orde do día, que fará da moción de alternativa dos veciños de Cangas sobre os orzamentos da Xunta de Galicia para 2025 en Cangas do Morrazo. Ben. Bueno, ante a próxima aprobación dos orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2025, a Alternativa dos Veciños considera que é o momento oportuno de trasladar á Xunta as necesidades que ten Cangas. É a Xunta que publicita que para o ano 2025 terán unhas contas que pulsarán a vivenda, a infraestructura sanitaria, priorizarán e sujetarán os fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia. Pois é o momento de demandar á Xunta que xa toca que a Cangas lle designen parte desas partidas e inversións que se cubran as demandas históricas dos cangueses e que, por outro lado, son razoables e imprescindibles para poder avanzar como vila e que se adapten ás perfeccións á filosofía dos nosos orzamentos autonómicos. Poderíamos expor nesta moción o conxunto das mocións presentadas durante todo este mandato polo noso partido, pero tampouco ten moito sentido duplicar debates que xa se deron neste pleno, pero que si entendemos como fundamental e que os acordos aprobados pola nosa corporación teñan o seu reflexo nos orzamentos da Xunta para o ano 2025. Si é decir, e temos que dicilo que, se nos comentou que lles parecía pouco que pedíamos, e nós o único que queremos engadir é que oxalá al menos nos deran unha, xa nos poderíamos dar por contentos, non? Entón, por todo isto, a Alternativa lle solicita á Xunta que, primeiro, instar a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras a que incluya nos orzamentos da Xunta para o ano 2025 os fondos necesarios para recuperar a mobilidade amable da PO 551 por todo o Concello de Cangas, as súas beirarrúas accesibles, a estrategia da senda do Morrazo xa rematada no resto dos concellos menos en Cangas e a rotonda da Avenida da Coruña no cruce da Avenida de Lugo, punto conflictivo que crea colapso circulatorio. A PO 551, por que estades presentes, é a Avenida de Ourense, a Avenida de Vigo, todas as avenidas que son propiedade da propia Xunta, non? Segundo, instar a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras a que incluya nos orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2025 un aumento dos fondos destinados para os plans de rehabilitación de vivendas en Cangas. Recoñecemos que nos dá moita pena traer este punto porque sabemos que saíron 3 líneas de subvencións e que non se pediron, pero creemos que é imprescindible como motor para o noso Concello poder conseguir vivenda dado a que está a cair, non? Tercer punto, instamos a Consellería de Sanidade a que incluya nos orzamentos da Xunta de Galicia os fondos necesarios para o inicio da execución do Centro Sanitario Igualdán. Non falamos da infraestructura sanitaria da rúa porque, certamente, mentras entregamos ou non entregamos os terreos non estarían para o ano 2025 e nós queremos ser realistas. Cuarto, instar a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes a que incluya os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2025 os fundos necesarios para que melloren no seu conxunto o servizo do transporte público e a non discriminación da nosa rapazada a hora de acceder ao transporte gratuito. Entendo que a veciñanza coñece que moitos dos nosos rapaces da nosa mocidade pode coller desde aquí o barco, coller o tren e chegar a Coruña de forma gratuita, pero pola contra, moitos dos nosos rapaces para ir ao cole, pois simplemente ao María Soliña ten que pagar o transporte público para ir ao instituto, e iso que non é normal ante unha educación en ese sentido. Quinto, insta a Consellería, por eso se piden líneas regulares de transporte público. Quinto, instar a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación a que incluen nos orzamentos da Xunta os fondos necesarios para facerse cargo de todos os comedores escolares do noso Concello. O Concello de Cangas ten unha parte dos comedores dos cales se fai cargo a Xunta e a outra parte que se fai cargo este Concello e as propias AMPAs, cando en moitos concellos se fan cargo de todo, porque é a súa competencia. Sexto, insta a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude ou a Consellería de Medio Ambiente a que incluya nos orzamentos da Xunta de Galicia os fondos necesarios para a adquisición e recuperación do noso patrimonio industrial e ambiental de Masó, porque xa o pedíramos nunha moción.
Ben, abrimos entón o turno. Señora Prieto, quere intervir? Por parte do Partido Socialista, decir que imos apoiar a moción. O primeiro, debo manifestar a miña sorpresa, porque esta moción aínda sexa pertinente a día de hoxe, xa que na Xunta de Voceiros da semana pasada a representante do Partido Popular calificou esta mesma moción de rácana, creo recordar que se foi a expresión, e eu pensaba que os orzamentos da Xunta ian traer unha especie de maná infinito para Cangas, e que a concelleira do Partido Popular xa o sabía, e resulta que non. Polo que parece, polo que dixo hoxe, no punto anterior, aínda está vendo e coñecendo os orzamentos da Xunta. Entonces, pois, evidentemente, resulta pertinente a moción presentada por a Alternativa dos Veciños. Decirlle que, estando de acordo con todos os puntos que hai aquí, efectivamente, eu vou facer miñas as palabras da voceira do Partido Popular naquela Xunta de Portavoces e dicirlle que é rácana, que se corta a señora Vitoria. Debía pedir máis, porque faltan cousas, efectivamente. Intentou ser realista, polo que eu recordo, expresou que intentaba ser realista naquela reunión, pero, posto xa, nos vamos pedir máis. Efectivamente, vamos pedir máis. O BNG, o segundo que teño que dicir, é que o BNG vai presentar enmendas aos orzamentos da Xunta, evidentemente, e vai no facer onde ten que facelo, que é no Parlamento de Galiza, e que esas enmendas incluirán a atención ás necesidades deste Concello. Do Concello de Cangas e de toda a comarca do Morrazo, evidentemente. Ademais, debemos dicir o seguinte, aparte de pedir cousas exclusivamente para Cangas ou que só afectan a Cangas ou que poden afectar a nosa comarca, estes orzamentos, hai que dicir que tamén penalizan as veciñas e veciños de Cangas en canto fan a todos os galegos e galegas. Cando, por exemplo, dous exempliños moi rápidos, descontando a inflación, a atención primaria ten 321 millóns menos que en 2009. 2009, xa que lle gusta a vostede aquela data. Ou, tamén descontando a inflación, o ensino público ten 281 millóns menos que en 2009. Vale? Tampouco, esa parte sí que tiveron tempo de cambiala. Non tiveron tempo de cambiar a lei para atender competencias impropias, pero tiveron tempo perfectamente de rebaixar estas cantidades no ensino público e na atención primaria. E, evidentemente, o BNG presentará as enmendas oportunas a eses orzamentos. Por agora, nada máis. Ben, remata. Boas noites a todos e a todas. Bueno, sabes o que todos os grupos que están, o BNG, o PSOE, Alternativa aos Veciños, xa dan por pechado o orzamento. Totalmente. Acaban de decir que está todo pechado, que se discrimina a Cangas e que non hai nada que facer e todo o tema. Eu voulle informar. Hasta o día 5 de decembro non se leva a comisión a ditaminar. Estamos, desde que se presentou o proxecto de lei de orzamentos hasta o día 5 de decembro, en negociacións nas mesas, en concreto, nas mesas da Comisión Terceira de Traballo de Orzamento. Segundo lugar, nestes momentos, en distintas concellerías, os concelleiros e tamén o presidente da Xunta de Galicia está negociando con entidades, en concreto, por exemplo, coa FEGAN, cales son os fondos que van a estar destinados aos fondos de cooperación local para os concellos. Que hai unha vontade clara polas dúas partes de aumentar de forma significativa eses fondos, que despois, analizando os acordos que se presentan aquí, a proposta de acordo, van a afectar de forma positiva a estas cuestións. Pero claro, vostedes xa están por pechados, a Xunta non vai a gastar nada en Cangas, e o que se centra esta moción é que en Cangas temos que pedir máis cousas. Na Xunta de Voceiros falouse de que faltaban cousas, de que non era suficiente. Eu vou empezar analizando os acordos. O primeiro acordo fala da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras e solicítase os fondos necesarios para recuperar a mobilidade e as beirarrúas como se fixo en Moaña e en Bueu, que deben ser gobernos do PP tamén, que a ese sí non se discriminan, e en Cangas discrimínase porque está o BNG, pero en Moaña e en Bueu danlle de todo. Debe estar gobernando o PP.
Entonces, esas partidas non estaban destinadas con nome e apellidos nos orzamentos do 2022 ni do 2023. Estaban unhas partidas xenéricas. O que pasa é que outros concellos xestionaron. O Concello de Cangas, polo que fora, analicen vostedes a situación, non conqueriron eses logros. Pero a maiores, aquí botamos en falta unha cousa, é unha demanda máis que histórica. Fala de demandas históricas, a señora Portas. A circunvalación. Ao mellor algúns grupos que están aí non lle interesa falar da circunvalación. A algún dos grupos non lle interesa falar da circunvalación, pero nesta proposta non aparece. E creo que das demandas máis necesarias en materia de infraestructuras a exixirlle a Xunta de Galicia. E o primeiro que ten que pelexar Cangas é por esa infraestructura. O que pasa é que non se pode é xogar a indefinición. Por certo, nesta legislatura, por fin, acordouse cal é a proposta clara por tirar para diante. Noutros momentos non interesaba, e non eran con gobernos do Partido Popular, precisamente. Segundo lugar, instar a Consellería de Vivenda e Planificación o aumento de fondos destinados ao plans de rehabilitacións de vivendas de Cangas. O Gallá se conseguira maior financiación, pero o problema é que non estamos nin agotando as partidas que non conceden un ano, que estamos facendo prórrogas porque non facemos o gasto suficiente do que nos dá a Xunta. É que a Xunta está ofrecendo máis do que nos gastamos. Entonces, creo que hai que facer autocrítica desde o Concello, facer un fomento vía campañas de concienciación para que as rehabilitacións das vivendas teñan máis mobilidade e máis demanda por parte do sector privado. Eu diría maiores, e falo desa racanería que falaba a señora Hermelo. Por que non traballar na búsqueda de solo para ofrecerlle á Consellería e demandarlle construción de vivenda de protección oficial de promoción pública neste municipio? Por que non? Eu sería unha demanda que incluiría aí a maiores. Pero non aparece aquí. Despois, o señor Iglesias dice que... O señor Iglesias ou a señora Porta, xa non lembro ben, ando un pouco espeso a estas horas, de que non demandan o tema do terreno da rúa. Eu sigo demandando a Xunta de Galicia que manteña a paciencia e que manteña os fondos destinados, porque é moi triste ver a situación de Lalín, que xa está prácticamente rematado, é moi triste ver a situación de Moaña e que nós estemos na situación que estemos. E iso é única e exclusivamente responsabilidade do Concello de Cangas. Non lle botemos a culpa á Xunta de Galicia cando ten eses cartos reservados ano tras ano e solicitamos que os siga mantendo e que teña paciencia coa inacción do Goberno de Cangas. Cando se lle van a poñer os terrenos a disposición? Esa é a demanda que ten que haber en materia sanitaria. Despois, servicio de transporte público, lóxicamente, todo é mellorable e gustaríanos, e aquí aprobouse unha mención de que os rapaces, en concreto para o María Soliño, teñen un problema de poder acceder. Pero a situación da Xunta de Galicia mellorou bastante en canto ao transporte público e o sacrificio orzamentario que está facendo cara, primeiro, a xente xoven e, sobre todo, en xeral, é dicir, o que non é normal é que se este indo a Pontevedra ou a Santiago con menos dun euro os transportes públicos. Que agora vámonos a topar cun problema a partir dun de xaneiro, que o Goberno Central dice que esas axudas se teñen que retirar e que vai a retirar do transporte público. Vamos a ver a repercusión que vai a ter. É dicir, que unhas administracións como as autonómicas, en concreto a galega, está facendo un esforzo en materia de transporte colectivo urbano e que le van a restringir esas axudas por parte do Goberno Central. Todo é mellorable. Fala no punto 5 dos comedores escolares. Volvo a reiterar, nestes momentos está sin pechar partidas que se poden estar destinadas ao Fondo de Cooperación Local, que non deixa de ser a participación dos impostos autonómicos por parte dos concellos. E teñen a idea, as dúas partes, tanto a FEGAN como a Xunta de Galicia, de aumentar as partidas. Nesa partida se atopan os comedores escolares. O que buscamos non ten por que poñer para o Concello de Cangas, pero xenéricamente que aumenten a partida do Fondo de Cooperación Local para o Concello de Cangas e que cubra todas as necesidades de todos os comedores escolares do Concello. Pero non van a aparecer como partidas con nome e apelidos. É dicir, para rematar,
instar a Consellería de Cultura e Igualdade de Patrimonio, é dicir, para pedir pan primeiro hai que dar. E creo que non somos un exemplo nos últimos anos de protección do patrimonio. Non somos exemplo. Ben, remato por ahora, na seguinte intervención contigo. Abrimos o segundo turno. Estamos, o primeiro rematas ti, Victoria, perdoa. Estaba eu pensando que remataba Pío, pero remata a propoñente que Victoria. Desculpa, Victoria. Nada. Está ben, o sea, gustoume o punto. Primeiro, hoxe parece que vamos de meeting e que estamos en preeleccións autonómicas ou algo así. É dicir, a ver, que genial, que podemos traer a cada pleno unha moción dese tipo e o resto das outras, porque que se non ao final o que lle importa aos veciños non lo tratamos. E iso é o que a mí me fastidia. Por exemplo, no tema do SAF. O digo moi sinceramente. Entón, fagámoslo, a mí me parece genial, pero hoxe isto xa parece un meeting. Intentei ser realista, sí. Intentamos ser realistas, no. A ver, presentan mocións alternativa. Que eu sexa a única concelleira da alternativa non quer dicir que a Asamblea Alternativa non decida que mocións e que decida que decimos e como defendemos e o que votamos. Non o fai Vitoria Portas, digo porque este é un reiterado xa nos plenos que é un pouco cansino. Non é a decisión de Vitoria Portas, é a decisión da alternativa dos veciños. Ben, eu non dixen que xa estaba todo pechado. Eu xa dixen que yo soy realista e positivísima e por eso traemos desde a alternativa esta moción hoxe a pleno. É dicir, nos queremos creer que aínda temos a oportunidade de Cangas de que se nos teña en conta neses orzamentos. Ben, eu trasladeino na Xunta de Voceiros que dixen que fomos enormemente cariñosos coa nosa conselleira da Xunta desta corporación para que a ver si co cariño conseguimos que veñan cartos para Cangas. Eso trasladei eu na Xunta de Voceiros. É dicir, para nada o damos como pechado. Sí que é certo que fomos cortos porque podemos haber metido saneamento, abastecemento, incremento no valor da hora do SAF e todo o que dixo, evidentemente, pero que senón isto podría parecer xusto un panfleto político que era mellor meter unha moción sola e non todas as que metemos a día de hoxe. Non chegaríamos. Ben, pero mira, de verdade, de 6, nos con unha, casi hasta nos sentíamos felices. Bien. Vamos ir ao punto primeiro por algunhas referencias que fixo, simplemente. A estrategia do Senda do Morrazo licitou a conselleira de Infraestructuras Ethel Vázquez fai 4 anos, donde estaba incluído Marín, Bueu, Moaña e Cangas. E por capricho persoal, porque mo dixo literalmente e personalmente, vale, mira, es que el Morrazo puede acabar justo entre el límite entre Bueu e Cangas. Agora, está publicado, e yo digo que me dixo ela, nunha reunión con ela, agora, está publicado nas plataformas de contratación o proxecto completo onde está incluído Cangas, e que a día de hoxe non se mirou, porque se rematou Marín, esperamos, rematouse Bueu, esperamos, e dixemos, xa nos toca Cangas. Ah, non. Saltou Cangas e se foi pa Moaña. Ou por que non sei. Home, si o sabemos, non? No miten dixo claramente que se Enrique Sotelo gobernaba traía todo para Cangas. O dixo ela, non o dixen eu. Pero, a ver, que non ten sentido porque está licitado e colgado na plataforma da Xunta e na páxina da Xunta a día de hoxe o proxecto, Entón, o único que decimos é que a ver cando nos toca a nós. Tamén sabemos que a glorieta do Galas, que é a glorieta que nos facemos referencia, non lle gusta a conselleira, ou non lle gustaba naquel momento. Tamén sabemos que o pediu no seu momento o alcalde Enrique Sotelo e tamén lle dixeron que non, É dicir, eso tamén non lo trasladou ela. Pero nós seguimos pensando que é necesaria no cruce do Galas unha glorieta, non ese semáforos. Por eso lle volvemos a demandar. Os da rehabilitación das vivendas lle teño que dar a razón. O sea, sabe que nesto son eu moi cabezona no tema da vivenda social. Estou enormemente enfadada porque van 3 líneas de subvencións que non se piden e é verdad que non se nos pode dar máis se non collemos. E aí sí que é certo que teño o meu enfado, non? E ver que as vivendas do Saref non acaban na administración local como nós pagamos e acaban en máis privadas para quitar beneficio en Cangas. Eso sí que me supón un enfado e do cual traeremos unha moción porque eu creo que é un tema do que temos que falar. O dixo antes o concelleiro do BNG que eu quería ser realista. Ben, eu decir
que poñan unha partida para infraestructura sanitaria na rúa é mentir aos meus veciños e facelos creer en algo que eu sei de sobra que é matemáticamente imposible. Ben, entón, a que si temos o terreo no IO. Entón, por que non empezan pola infraestructura sanitaria do IO? E cando teñamos os terreos, facemos a infraestructura sanitaria da rúa. Eso están aí, están á súa disposición, o poden facer. Ben, o do transporte público, as familias de Cangas, por cada neno que vai ao Instituto de María Soliño, está pagando cerca de 100 euros ao mes. Un neno. Si teñen 2 mensualmente, pagan 200 euros no transporte público. E, en cambio, un rapaz pode ir de festa a Santiago por 1 euro. E está genial a bonificación, pero non vos parece injusto? É dicir, e iso que demandamos? Se a mí me parece genial que as miñas fillas son adolescentes e se aproveitan desa circunstancia, pero é super injusto, porque as familias, posiblemente moitas delas, está costando moitísimo pagar 200 euros ao mes para que os seus nenos vayan ao Instituto a Cangas. É dicir, ao María Soliño. É dicir, eso é importante. Nos pedimos esa línea regular para que eles tamén poidan entrar nesa bonificación da cuota. Ben? E intentar colaborar coas líneas regulares. Non me vou meter en máis profundidade. A Alternativa sigue mantendo esta moción porque cree nela e cree que a ten que mandar. E se no momento que o publiquen os orzamentos non constan as propostas, faremos como fixemos cos orzamentos municipais. Nós tamén presentaremos alegacións aos orzamentos. Non temos absolutamente ningún tipo de problema. Pero é bo que a Corporación de Cangas purre por demandas históricas deste Concello, al menos para ver se conseguimos que nos caiga algo sin ter que andar pelexando de forma constante e continuada, que xa é un pouco cansino. Victoria, remata, por favor. Ben, abrimos o segundo turno de palabra. Señora Prieto, non vai intervir. Señora Martínez. Antonio Iglesias. Bueno, eu tampouco indiquei para nada na miña anterior intervención que estiveran pechados os orzamentos. De feito, falei de que íbamos presentar enmendas. Sabemos que non están pechados. Pero xa despois da súa intervención, creo que podemos ir da man, entón, apoiando as propostas que se presenten no Parlamento pola banda do Partido Popular e pola banda do BNG, seguro. Vamos a ter moitas cosas en común, entón, para Cangas e para esta comarca, supoño. E só dúas cousas máis moi cortiñas. No tema do transporte público, o problema é que o único que lle interesa sobre o transporte á Xunta de Galicia é a promoción do monopolio de Monbús, así que eso non creo que saia. E despois o das partidas xenéricas. Me encanta, o das partidas xenéricas. Estou encantado de que vostede fale das partidas xenéricas, porque cando se presentaron aquí a proposta de orzamentos para municipais estaban en contra. Pero agora as partidas xenéricas son un grande instrumento e non hai que facer aquí partidas nominativas. Moi ben, pois perfecto, maravilloso, e o apoiamos tamén. Ben, empezando polas palabras do señor Iglesias, decir, o mellor non me expresei ben e dixen que estaban pechados, pero vostedes mesmos dixeron que eran uns orzamentos discriminatorios como razo. Se entendía que xa non contaban como razo para nada, definitivamente. É o que trasladaron. En canto ao transporte, Monbús, eu creo que saliu a concurso, non sei que porrada de líneas, creo que máis de 100 líneas saliron a concurso e se presentaron UTEs de distintas empresas. Unhas con máis interese económico que en outras, según a demanda e según o número de usuarios, pero foi un procedimento aberto. Falando coa señora Portas, cito aquí unha persona que tivo unha conversación con ela da que nos dá unha serie de palabras que ela non pode corroborar e acabou dicindo que a conselleira non fixo nada en Cangas por un capricho personal dela. Palabra capricho personal dixo e vostede, e podeo ver. Non hai problema ningún. Decir,
non dudo as conversacións que podan ter ou deixar de ter, pero non é lógico facer unha conversación entre dúas partes e que unha delas non poda defender desas cuestións. Sigo insistindo, nós non podemos petaremos nas portas que faga falta para que se fale da circunvalación nos orzamentos do 2025 da Xunta de Galicia. Parécenos unha demanda histórica das máis importantes do Concello, e así se acordou neste salón de plenos. O suelo da rúa. Estes anos atrás viñéronse mantendo eses fondos para construir esa infraestructura sanitaria no entorno da rúa. Seguiremos pelexando, a pesar de que o Goberno de Cangas non pon a disposición os terrenos. Creo que é necesario nestes momentos que se van a destinar bastantes fondos na Consellería de Vivenda á construción de VPOs, de vivendas de protección oficial de promoción pública, que o Concello de Cangas faga un esforzo para buscar solo que se lle entregue para ese destino. E para rematar, falar de protección de patrimonio. Despois das actuacións que se fixeron neste Concello, e para mostra un botón, o que sucedeu coas naves de Guixar, que ainda hoxe nos preguntamos a onde foi parar a pedra de algunhas das naves de Guixar, perdón, do Gea, das naves do Gea, que desapareceron bastante pedra dai das construcións que había. Esa é a protección do patrimonio que estamos dando nos exemplo para exixirlle a outras administracións. Creo que, lóxicamente, pediremos o que faga falta, estamos de acordo con a maioría das demandas que vostede pide, pero consideramos que hai demandas que non se incluyen nese texto, como ben dicen, a circunvalación, a rúa, as vivendas de protección oficial, que nos parecen imprescindibles e o que nos leva a non entrar en votación nesta moción. Pecha propoñente. Estaba pensando na conselleira que ten ao lado e non da que realmente, bueno, que é moi tarde, que hoxe teñen un día dun meeting que nos la están dando. Non estaba pensando na súa compañeira do lado e dixe, pero se eu non dixo nada dela. Bien. O que dixo a outra conselleira dixo nun meeting do Partido Popular diante da capela do hospital. Así, yo digo, así sen máis. E sae na prensa, si estivo, e sae na prensa, se buscan na hemeroteca, o que ela xustificou para non facer a senda estratégica, xa digo que isto fai anos, e está publicada a licitación, entón non é a non xestión naquel momento do goberno. Pero vamos ir a outra cousa moito máis importante, non? O sea, chámanos a atención, non, que o Partido Popular diga en prensa, e sale na prensa, eu non sei se o dixo o Partido Popular, porque aquí por cima hai que ter un cuidado co que se di, non sabemos se o dixo o Partido Popular, se alguén do goberno, na xunta de goberno, si que sale, e sale na prensa eso de que se nos traslada de que fomos pouco ambiciosos na nosa proposta, ben? Pero que resulta que fomos pouco ambiciosos e agora o Partido Popular non entra en votación. É dicir, me sorprenden, de verdade que me sorprenden, porque é complexa a situación, nós entendémolo, pero é increíble que eu creo que non estamos pedindo ni un, non sei, un cohete a la luna. É dicir, son cousas básicas, e que se chego a pedir logo todo o que temos que pedir, pois non sei se en vez de entrar en votación que farían conmigo e con alternativa. É dicir, o único que estamos pedindo é facendo unha relación de cousas imprescindibles que así o son e que as apoyen, e que ademais vostedes teñen a voz no Parlamento Galego igual que o teñen nesta bancada, todos. Alternativa non. Ben, queremos deixalo claro. Entón, para nós era esencial traer isto ao pleno. E máis, comentamos na xunta de voceiros que si lles parecía curto a moción, que estaba aberta, que non estábamos abertos a que se presentaran enmendas, as que quixeran, como se chegábamos a 25 puntos. Pero ninguén trae unha enmenda, ben? Entón, conclusión, bueno, pois dá igual o que invirta a Xunta en Cangas, porque é do que se trata de botarnos, non sei, guerra duns partidos a outros, pero a realidade é que isto é unha realidade e existe documentación que acredita que isto se leva reiterando e que son competencias da Xunta e que non estaban incluídas, que a alternativa non vai tirar o sea, é que vamos a seguir
loitando pola situación. Se nos orzamentos non se contempla, presentaremos enmendas como fixemos nos orzamentos municipais, porque o consideramos esencial. É dicir, o vamos a seguir facendo. Non entendemos o non apoio. O digo, pero o digo enormemente e moi sinceramente. Porque unha cousa é o que se quere e outra cousa é o que se pode facer. Pero al menos querer. Pero al menos querer. É dicir, nos parece alucinante. Non se nos di quite el punto 4. Non, é que non se vai a entrar en votación. Para cousas que tanto necesita Cangas. Entón, claro, nos encontramos que se un goberno non pide, que se el outro non dá, que se el outro non sube, que se el outro non trabaja, isto é un sin Dios, é dicir, que é un aburrimiento vir a estes plenos. De que vale que aprobemos mocións unha detrás da outra se ao final non vamos facer nada? De verdad, non o entendo. Ben, mantemos o silencio. Ben, só vou a decir, e xa votamos, que o Partido Popular ten a maioría absoluta na Xunta de Galiza. Vamos a agarrarnos a palabra que hoxe nos deron aquí, de que van a pedir a circunvalación e outras cousas que se mencionaron para Cangas. Esperamos que o consigan polo ben de todos nos. E sen máis pasamos á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda... Sí. Sí. Ben, e vamos agora ao oitavo punto, que é a moción do BNG sobre o rexeitamento da suba do canon de Sogama. Dou paso ao propoñente. Boa noite a todas e todos outra vez. Nós traemos esta moción a pleno para reivindicar un novo modelo de xestión de residuos e o rexeitamento ao tasazo de Sogama. O anuncio da Xunta de Galiza do incremento do canon de Sogama para 2025, logo da suba xa aprobada en xullo de 2024, suporía un incremento acumulado de máis do 60%. No caso de Cangas, o canon tipo pasaría dos 56 euros tonelada da primeira metade de 2024 aos 108 euros en 2025. Un auténtico sablazo e un atraco que merece unha resposta contundente por parte dos concellos. Dende o BNG consideramos que este incremento unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema Sogama, penalizado pola normativa europea de residuos. A Xunta xustifica a necesidade deste incremento co desfase nas contas de Sogama como consecuencia de decisións do Goberno central. Pero aínda que o PP procure excusas e justificacións externas a causa dos seus números vermellos e a ineficiencia e o elevado custo do transporte, a xestión centralizada, a incineración dos residuos e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superada da incineración. A porcentaxe de reciclaxe en Sogama no 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marcaba case o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras, xa que o propio plan da Xunta prorrogado até 2022 establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta que só se chegou a 3.000. Para evitar estas perniciosas consecuencias para o Concello e para a veciñanza de Cangas, o BNG propón ao resto da corporación a adopción do seguinte acordo. Rexeitamento aos tasazos de Sogama, o aprobado en xullo, anunciado para 2025, que a Xunta de Galiza pretende aprobar. Instar a un xiro na política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe fronte ao costoso e antiecolóxico sistema Sogama baseado na incineración. Solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAMP para determinar as condicións do canon para o ano 2025 e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Ben, abrimos o primeiro turno de palabra. Señora Portas. Sí. Bueno,
Nos, por un lado, que nos gustaría saber é por que esta moción en Cangas é traído unha forma... Esta é unha moción tipo de diferentes concellos, do Morrazo, ben? Pero sí que nos chama a atención é que a moción que se presenta aquí, bueno, consta de 3 puntos, tal como acaba de ler a concelleira, mentras que, bueno, no Concello de Bueu se mete un punto máis, o cual preguntei na Xunta de Voceiros e non se me respostou, polo cual volverei a facer a pregunta aquí agora, e o punto a máis que ten Bueu é que a Xunta aposte pola ampliación da planta da Mancomunidade da Portela mediante un convenio que permita que se traten nela todos os bioresiduos en proximidade e así se reduzca o que os concellos da Mancomunidade temos que enviar á planta de Sogama. Non se nos contou en que consiste esa ampliación nin por que Bueu o atrae e eles nesta moción se obvia, e nos gustaría que nos contestaran para poder entrar en materia no seguinte punto de debate. Xa te respondo eu. Bueu é soberano no seu pleno, Cangas é soberano no pleno seu. É bastante sinxelo. Por parte do Grupo Municipal do PSOE, imos apoiar a moción. Sí. Bueno, xa contestou Araceli a túa... No que ten que... sí, desculpa que me saltaba. Non pasa nada. Ben, señora Val, eu entendo que vostede sabe que estar adherido a Sogama é algo voluntario. Creo que o sabe, non? Despois hai unha serie de datos reais frente a datos falsos. Sogama, na actualidade, cobra aos concellos 66 euros e subir de 66 a 108, efectivamente, supón un incremento de 42 euros. Pero, xa sabemos todos, porque se anunciou, a Xunta de Galicia vai asumir o 60%, é dicir, 25 euros. Son 17 euros o que vai a subir para os concellos e para os usuarios. Grazas, precisamente, a este aporte da Xunta de Galicia, os concellos adheridos a Sogama terán un precio de 83 euros tonelada, ou sexa, un incremento do 26%. O certo é que este relatorio do BNG é casi tan catastrofista como o propio Bloque Nacionalista Galego. Fala neste relato do caro que nos resulta Sogama, un ente que leva forrados aos concellos máis de 20 millóns de euros. Esa é a realidade dos números de Sogama, que están publicados nas bases do Estado. O certo é que o que din isto son os mesmos que dan leccións para cambiar o sistema de residuos desta mancomunidade, porque iso sí que me chama a atención. Vostedes falan de cambiar o sistema, pero non son capaces de manter sequeras nosas rúas sen ratas e cunha recollida aceitada. Por iso nos fai gracia que traian aquí esta moción. Falan de que o desfase de Sogama é por culpa da Xunta, por suposto, pero, sen embargo, esquecen que os impostos que nos afogan veñen dende o Goberno central. Eso o esqueceron. Pero, claro, eu entendo o seu relato e a culpa sempre é da Xunta. O problema, señora Val, é a lei de residuos e non é Sogama. O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego en Madrid votaron esta lei e non asumen que as consecuencias desta lei que aprobaron, porque vostedes son os culpables de cada euro que as familias teñen que pagar a maiores. Esta lei de residuos que o señor Sánchez aprobou en abril do 22, por suposto coa súa inestimable axuda, esta lei obriga aos concellos de toda España a subir a taxa do lixo antes de maio do 2025. Iso esqueceron de poñelo no seu relato. A taxa sube no 2025 grazas a esta lei. A lei impón que a taxa non pode ser deficitaria e a día de hoxe os concellos simplemente recaudan o 60% do coste do servizo. O resto, o 40%, o están cubrindo outras taxas. O Goberno de España, da man súa, da man do Bloque Nacionalista Galego, di que simplemente aplican a Directiva Europea de Residuos en España. E a realidade que din os datos oficiais, que non o digo eu, o din os datos oficiais, de aí saquei os datos, son capaz de sacalos soa, 18 países dos 27 que formamos a Unión Europea
non aplicaron a nova directiva da súa legislación, e entre eles algúns que vostedes poñen como exemplo en materia medioambiental, como pode ser Alemania, como pode ser Suecia. Os países europeos que sí aplican esta directiva europea inclúen alternativas e mecanismos para que os concellos non teñan que repercutir estas subidas ás familias. Eso fan os países que sí o aplican, que sí aplican a directiva. E esta era unha emenda do Partido Popular en Madrid, pero o goberno do PSOE, xunto con vostedes, votaron en contra desta emenda, co cual, bueno, este imposto, entre outras cousas, tamén pode vulnerar a autonomía dos concellos, que está recollida na Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, porque esta lei lles daba liberdade aos concellos para establecer os seus propios tributos e, sen embargo, tal e como están aplicando no Goberno Central gracias a vostedes, cercenan esas liberdades dos concellos. Polo tanto, ante isto, o Bloque Nacionalista Galego, en lugar de unirse ás familias, en lugar de aplaudir a Xunta, que neste caso paga o 60% desta suba, precisamente para que non apaguen estas familias, o Bloque, como sempre, en lugar de aplaudir a Xunta por esta medida, veñen aquí, como a polos en cabeza, a protestar polo sistema de Sogama. Repito o que dixen ao principio, é un sistema voluntario, voluntario. Se vostedes queren, poden saírse de Sogama. Pero claro, non queren, non queren. Veñen aquí a falar do sexo dos Ángeles, o Bloque Nacionalista Galego que falaba de municipalizar o servizo, que nada se fixo, levamos anos escoitando que o van a municipalizar, o mesmo Bloque Nacionalista Galego que dixo que non ia facer un contrato ponte porque non era necesario cando propusemos fai 4 anos, fai 2 anos, en este ano, agora presumen de que o van a sacar, seguramente de 8 anos, din vostedes, o Bloque Nacionalista Galego que dixo fai medio ano que quería subir a tasa, vostedes xa querían subir a tasa fai medio ano, na última Asamblea da Mancomunidade, antes de que entrara a presidenta en vigor, que é a señora alcaldesa, Félix, naquel momento presidente, falou de subir necesariamente a tasa. Entón veñen agora aquí, botan mans a cabeza, porque a suba non a fan vostedes. É que é o único que saco en claro. O sea, se enfadan porque non fan vostedes a suba da tasa, porque era unha suba que ian facer. Vostedes querían subir a tasa aquí e veñen agora alporizados porque resulta que grazas ao goberno de Sánchez, grazas a vostedes por apoiar isto, entendo que igual que dixen anteriormente, porque isto lles convén, lles dá asientos nas deputacións e nos concellos, ese goberno decide que as familias paguen un imposto, porque esa é a realidade. Esa é a realidade. E resulta que ante isto a Xunta anuncia que ante este despropósito vai a pagar un 60% e vostedes traen esta moción aquí. Bueno, a traen porque xa tiñan feita, era unha moción tipo que tiñan xa repartida. Que pasa? Non queren que a Xunta asuma o 60% de que pagan as familias? É iso que non queren? Veñen aquí con promesas de outros modelos? Ben, vostedes teñen a maioría de votos na mancomunidade do Morrazo, que é o que nos atinxe a nós precisamente. Saian de Sogama e leven vostedes o tratamento dos residuos como propoñen. Fáganno. Por que non o fan? De momento nada máis. Bueno, primeiro aclarar que se mesturaron aquí varias cousas, unha cousa do servizo de recollida e outro o tratamento que se fai de todo iso. Despois tamén fai gracia, non, que vale o Partido Popular de Medio Ambiente cando sabemos o que queren facer con Altri, pero bueno, cousas que pasan. A verdade é que tamén chama atención, por último, que fale de que é voluntario cando non hai outra opción. É dicir, a única opción que hai é Sogama, pero din que é voluntario, entón que facemos? Que alguén nos explique que facemos. En fin, hoxe traemos esta moción a pleno para reclamar ao goberno do Partido Popular que dé marcha atrás con este tasazo polo tratamento do lixo e que non sexan os concellos e, polo tanto, a veciñanza quen pague directamente dos seus petos esta situación de bancarrota de Sogama. Falaba de que non estábamos a pagar 88 euros, sí, estamos a pagar 88 euros e Cangas, ademais, antes pagaba 56 porque tiña bonificación precisamente pola boa práctica da mancomunidade. Non ten moito sentido, entón, pero bueno, basicamente este modelo é un modelo completamente centralizado, obsoleto, anticolóxico e ademais demasiado caro,
porque basicamente este modelo supón a recollida de todos os bioresiduos ao longo do país para logo queimalos, beneficiando evidentemente a Naturgy, porque claro, non nos olvidemos que esta suba do prezo do gas facturan a eles. Mais alá de todo iso, o BNG sempre defendeu que hai outros modelos de xestión de residuos municipais que promoven a recollida selectiva, a reutilización e a reciclase. Non é aceptable que a solución que debería ser prioritaria, que é a recollida separada e compostaxe dos bioresiduos, supoña un ridículo 0,3% dos residuos xestionados por Sogama, cando supoñen case o 50% do total dos residuos municipais. Hai que comezarse a tomar medidas para avanzar cara ao obxectivo do 55% de reciclaxe establecido pola normativa europea, estatal e galega para 2025, que gobernan vostedes na Xunta con maioría absoluta dende fai bastantes anos. En Cangas, a verdade é que os residuos e esa xestión funciona bastante ben, como a Mancomunidade do Morrazo, que dende 2016 leva implementando medidas para cumplir coa normativa e tamén para cumplir co medio ambiente. A veciñanza gozaba dunha rebaixa da tarifa, como comentaba antes, grazas a todas esas boas prácticas, como podían ser a entrega de composteiros domésticos, poñendo tamén a disposición da veciñanza composteiros comunitarios, tamén a recollida porta a porta, que está funcionando moi ben cos grandes produtores, ou tamén a instalación dos contedores marrón, todo iso para a compostaxe, ou tamén o punto limpo. Pero, bueno, o Partido Popular, como sempre, en vez de avanzar, prefire retroceder, como fixo en cando entrou na Diputación de Pontevedra, desmantelando o plan Revitaliza, que tamén estaba a funcionar e que si cumplía con normativa europea. Falo da normativa europea porque, evidentemente, o Goberno do Estado terá que facer algo, pero quen manda é Europa, e se Europa di algo, bastante mal está funcionando. Importante destacar que todas estas medidas, grazas ao persoal da mancomunidade, que vela polo seu bo funcionamento e provoca que se rebaixe a cantidade de residuos que enviamos a Sogama e, polo tanto, tamén se reduce, tamén hai un aforro nas arcas municipais. E, bueno, aproveito a ocasión para facer un chamamento á veciñanza para a súa colaboración, xa que cada bolsa que tiramos ao contedor verde provoca, pois iso, contribúe ao cambio climático, a contaminación, e, bueno, intentemos separar correctamente os residuos e avanzar cara a un novo modelo. Ben, abrimos o segundo turno. Señora Portas. Sí, bueno, Bueu é soberano no seu terreo, pero Bueu está sendo soberano sobre a planta da Portela que está en terreo de Cangas. E eu estaba preguntando á presidenta da Mancomunidade, pero que a planta está no chan de Cangas, entón sería bo que o Concello de Cangas superamos a que ven ese engádego e por que vostedes o quitan. O único que se preguntou foi eso, non nos dean información, pero foi o único que se preguntou. Entón, é soberano en Bueu, non en Cangas. Ben, pero é o que está a suceder, está pedindo a ampliación da planta da Portela, ben? Bueno, eu deixo aí claro, é evidente que non se nos quere contestar o motivo. Desde a alternativa o que vamos a decir é que nós, que estamos totalmente en contra de que se aplique este canon por moitos dos motivos expresados, non estamos tan de acordo con outras explicacións que se deron, sí que o que temos que decir moi claro é que esta moción sempre vai na mesma línea, que é o plan Revitaliza, ben? Para nós o plan Revitaliza, para Cangas en concreto, pode ser que funcione para outros concellos, e por eso Cangas ten o contenedor marrón e non o teñen outros concellos, non é un modelo de economía circular. Ben? Eso non supón un retorno económico para as arcas municipais. Entón, para nós, sería importantísimo que no último punto, a partir da palabra a cada concello, toda esa zona desapareza, porque creemos que temos que velar pola economía circular e non por ese plan Revitaliza, que o que nos está traendo problemas e que, además, no noso caso e a nosa, digamos que distribución de poboación no noso concello non vai funcionar. Non vai funcionar, evidente, o sea, nós temos contenedor marrón, por exemplo, Moaña optou ao 100% da compostaxe, non é o noso caso, con lo cual sí tamén contradice o punto 3. Reiteramos, alternativa non apoio o canon, pero sí que lle pide ao BNG que retira al menos ese último párrafo do punto 3 para que nos podamos votar a favor. Senón, en todo caso, nos absteremos, deixando moi claro que eso, que estamos en contra do canon, pero non nos parece normal a contestación que se nos dá cando preguntamos
Que significa eso da ampliación da planta da Portela? Porque o preguntamos por reiteradas veces e seguimos sin ter resposta. Vostedes escoitaron a resposta que nos dá a alcaldesa, e porque, ademais, estamos de acordo con un retorno económico e un modelo de economía circular que, en este caso, non se está a dar o Plan Revitaliza. Victoria, non me queda claro que quere engadir eso como emenda ou... No, pero quero dicir, que queres engadir o que se aprobou en Bueu como emenda a isto ou... Ah, ben. Non sei que ten que ver unha cousa coa outra, francamente. Señora Val, si ten vostede alternativa o modelo BNG. Hai concellos que apostan por estas alternativas que defenden vostedes e o PSOE, vale? Como pode ser a planta de Nostián, na Coruña, a de Lousame, a Mancomunidade da Serra de Barbanza. O que pasa que hai a diferenza é que os usuarios nunha pagan 119 euros por tonelada, algo bastante máis caro que sería o incremento de Sogama, e noutro 150 euros por tonelada. Vostede pode facer unha enquisa popular e preguntarnos a todos os veciños se estamos dispostos a apostar polo seu modelo e pagar máis. Fágao, pero hai alternativa a Sogama. Claro que hai alternativa. Esta directiva europea que aplican algúns países dotando os municipios de axudas para que non suba a tasa, que foi a medida que o Partido Popular propuso en Madrid para que non caíra sobre os municipios este imposto, esta directiva se fai así e no resto dos países non a están a aplicar porque non lles parece de recibo que os cidadáns teñan que pagar máis por esta tasa. Afán recaudatorio é como se chama, e iso é o que ten o Goberno de España. E vostedes van da man, porque votaron con eles isto. Vostedes votaron a favor de este imposto. Son dous impostos. E isto foi o que dixo Sogama. Sogama se comprometeu a suprimir a suba para o 2025 se o Goberno central elimina os impostos desta lei de residuos. Esa foi a resposta de Sogama. Pero vostedes votaron en contra. Así que, repito, afán recaudatorio, 34 subidas de impostos dende o 2018, o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE da man. Esa é a realidade. Lles guste ou non lles guste. Esa é a realidade. 1.200 millóns anuais máis recaudados que saen de todas as familias, de todas. E si, nos podemos falar de política social e podemos falar ben claro e alto. Expliquen vostedes, dentro do seu mundo de fábula, isto. Expliquen este afán recaudatorio, explíquenno, porque vostedes votaron a favor de todas estas medidas que afogan as familias, non somente os concellos, as familias. A xestión de residuos en España factura 3.800 millóns e 350 os ingresa Facenda. Un 10% de sobrecoste de recollida sobre o coste de recollida e de tratamento. E isto non lle chegaba ao Goberno central, nin a vostedes. E se crearon estes dous novos impostos e se eliminaron as axudas concedidas á planta de Sogama. Ese é o goberno dos socialistas e dos nacionalistas. Ese é o goberno social.
Saben canto van a recaudar máis cada ano grazas a estes impostos? Pois a maiores dos 3.800 millóns son 780 millóns de euros máis para o Goberno central. Imagino que para vostedes tamén. E a Xunta desta suba asume no seu territorio o 60%. O 60% desta suba. O Goberno de España usa os concellos para recaudar máis. E esta é a realidade. E vostedes o apoian. A Xunta, pese a ser parte perxudicada, asume ese 60%. E eses cartos tamén van ás familias e aos concellos. Tamén van aí, dentro desas partidas xenéricas. Cada vez hai que facer máis, porque cada vez temos máis impostos que nos afogan. Nada máis. Ben, pecha o segundo turno a propoñente. Bueno, eu, por aclarar, falei do plan Revitaliza, pero porque o Partido Popular decidiu quitalo da Diputación. En un momento dixen que tiñamos que ter un plan Revitaliza, nin en Cangas funcionara absolutamente a compostaxe. En Cangas funcionan varias cousas xuntas, como ben dixo vostede. Pero, bueno, o imposto é por facer algo mal. É dicir, hai unha normativa europea que hai que cumplir, que di que non se pode queimar os residuos. Sogama queima residuos. Pois hai que pagar, porque estás atentando contra o medio ambiente. Ese é o imposto. De feito, o imposto chamase imposto ao depósito e incineración de residuos. É que máis claro non o podemos dicir, a verdade. Pero, bueno, os malos resultados da Galiza realmente en reciclaxe explícanse ben porque na Xunta incumpríronse directrices do Plan Estatal de Residuos e dos Plans de Residuos Urbanos de Galiza 2010-2022. Que fixaba un obxectivo de recollida separada e tratamento de 245 toneladas de biorresiduos e prevía a construcción de 12 plantas de compostaxe e 2 microplantas. En lugar diso, a Xunta optou por unha deriva suicida a ampliación das instalacións de Sogama para mellorar e de licitar grandes contratos, a maioría a mesma empresa, que estes contratos plurianuais por valor de máis de 750 millóns de euros é unha das causas principais deste tensionamento nas contas de Sogama, non tanto ese imposto do que se fala. No 2022 o Partido Popular nas xuntas xa sabía este desfase nas contas, pero decidiu non actuar aproveitando iso un pouco tirón. Agora somos os dos concellos, non? Os que queremos recaudar. Pero bueno, en fin. Ademais, botan a culpa ao Estado. Hoxe vai co Estado tamén o tema, cando foi a Directiva Europea de Residuos a que establece a necesidade de penalizar a incineración e o depósito en vertedoiro para desincentivar estas solucións finalistas e pouco sustentables. Hai que favorecer outros criterios de economía circular que mencionaba aquí a concelleira de Alternativa, como a prevención, é dicir, non xeración de residuos, a recollida separada, a reutilización e a reciclase. E, bueno, que o imposto é bastante claro. Aceptas a emenda que propoñía Vitoria? Non. Ben. Vou a falar como presidenta da Mancomunidade unha vez máis e un pouco por alusións, por que non? En resposta a varios comentarios que fai hoxe a señora Dolores Hermelo, aquí asientos ocupamos todos. É dicir, todos en esta corporación temos un asiento e parece que vostede está pelexando duro por ocupar e seguir ocupando o que ten, cousa que non me parece mal, pero parece que só demos asientos os do BNG, non sei, os do PP se están sentados en unha banqueta. En fin, quería comentarlle, por exemplo, a respecto do tema das comparativas que fixo, as comparativas que está facendo entre Sogama e outros modelos como Barbanza, etc., están claramente falseadas. Quer dizer, estamos comparando Sogama despois da dopaxe que lle mete a Xunta. Por certo,
que comentou antes o señor Pío, por poñer tamén luz sobre este asunto de que a Xunta iba a aumentar os fondos de cooperación e parte desos fondos van a ser para pagar o tasazo de Sogama e que, digamos, a sangría, que vai a ser unha verdadeira sangría, non sexa tan dura para os concellos. De algún lado vai a ter que sair, se non é dun fondo e do outro, e do que pasa como co pago das sentencias. É dicir, o que non gastas en unha cousa, o que gastas en unha cousa non a podes gastar en outra. Se a Xunta ten que meterlle X millóns de euros ao tasazo de Sogama, pois non vai a poder gastalo en outro tipo de cousas que posiblemente nos farían máis falta. E iso así, porque son números, como dice a señora Ermelo. Por outra parte, acusa a señora Ermelo a Mancomunidade de querer, e hai unha cuestión entre querer e ter que, porque realmente quenes viven en un mundo de fábula en esta cuestión son vostedes. É dicir, a tasa que pagamos os veciños e as veciñas de todo o Morrazo leva conxelada 20 anos e a día de hoxe hai que vivir en un mundo de fábula para pensar que con 67 euros ao ano, que sae unha media por domicilio de 6 euros ao mes, se pode pagar un servizo da magnitude que ten actualmente a recollida do lixo na Mancomunidade do Morrazo, atendendo e dando servizo a máis de 50.000 persoas. Eso, entonces, non é que a Mancomunidade quere subir unha taxa, é que me temo que se queremos que siga sendo viable, ten que ser. Ademais de isto, hai unha lei que obriga a que o Concello ten que repercutir os costes deste servizo ao consumidor. Entón, é unha obriga legal tamén para a Mancomunidade. Non é de recibo ni prato de gusto para nadie subir tasas. De feito, os políticos creo que aborrecemos e temos pavor de subir tasas porque é algo que non dá moitos votos e non é moi popular, digamos. Entonces, eso por aclarar, a Unión Europea leva marcando unha folla de ruta dende o ano 95 de que hai que terminar cos vertidos ou co que era Varalonga, etc. Eso se cumpliu dentro do que cabe e menos mal, pero tamén levan moitos anos, décadas, advertindo que hai que rematar con este sistema de incineración. O que se está aplicando agora verdadeiramente é unha sanción sobre o Estado español e é unha sanción que é unha mala xestión da Xunta, que non temos unha alternativa a Sogama, porque os concellos, e non só de Cangas, é moi difícil para os concellos establecer algo do tamaño de Sogama nin alternativo. É dicir, era algo que tiña que ter levado a cabo deberes da Xunta durante todas estas décadas que non se fixo. Pero que pasa? Dá igual porque ao final o castigo o vamos a pagarnos os veciños a través dos concellos. Ao final os concellos sempre son os que teñen que levar todos os paus e os que temos que dar a cara diante de todo o que non se fai. Entonces, a verdade é que sería maravilloso non ter que subir a tasa do lixo nin en Cangas nin en ningún outro sitio, pero a veces non queda máis remedio e hai que ser realistas do que custan as cousas e da pisonadora da inflación que hubo todos estes anos, non só no Concello de Cangas. En fin, pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois repetimos a... Marchou a Aurora. Bueno, repetimos a votación. Sí, eu creo que vai ser mellor. Votos en contra? Ben. Abstencións, Victoria 1. E votos a favor? Sí, e non queda aprobada. Non, hai que volver a votar. Ah, claro, que eles tamén lles falta. Claro, tes razón. A ver, Alternativa vai votar, Alternativa vai xustificar o seu voto que é abstención porque sabe que co voto da calidad da alcaldesa sae. Correcto. Sí. Estaba eu xa contando, pensei que les estaban todos, por eso estaba facendo a conta mal. 8-1, hai que volver a votar. Claro, sí, tedes razón. Bueno, pues entonces repetimos, efectivamente, sí, claro. E repetimos agora, votos en contra, ben, agora sí, abstencións, Vitorio, por favor, e votos a favor, e queda aprobado neste caso co voto de calidade da alcaldía. Desculpade porque non me daba de conta de que vos tamén vos faltaba unha persoa.
Ben, pois chegado este punto, como de costume, decir que están as dacións de contas a disposición dos concelleiros e pasaríamos a rogos e preguntas. Tomo nota do... Aí onde puxe. Ben, hoxe na plaza había un plástico na plaza pequena, de lado a lado da parede, protestando pola entrada da auga, e quería saber que é o que pasa aí. E se tendes pensado arransalo ou non, porque teño constancia de que o ano pasado xa se fixera unha actuación. Boas noites. Quería facer 3 preguntas. A primeira é do contrato de esbroces da empresa, que se fixo o contrato coa empresa privada. Se só era para desbroces e deixar os residuos vegetais como adorno natural ou o contrato incluía que se recollían estes residuos naturais? Bueno, creo que xa o dixen da outra vez cando me preguntou o compañeiro que no contrato pon a recollida. Fixéronse varias chamadas á empresa para que, en vista de que non se recollían, e mandamoslle un requerimento. Se queredes pedir acceso ao expediente, non teño ningún problema en que o miredes. Pois si queremos ter acceso ao expediente. Despois, a seguinte pregunta, se estánse coordinando co comercio local as obras da Alameda de Félix Oase ou vanlle dar a sorpresa directamente? Por escrito? Vale. E despois a última, podo repetir a pregunta? A pregunta é se estáse coordinando co comercio local as obras que se van facer na Alameda Félix Oase ou vanlle dar unha sorpresa directamente aos comerciantes? O comercio, vamos. O comercio local. Pode ser a praza, pode ser os comercios. Na última mesa do comercio falouse desas obras que a ver se se podían evitar o Nadal ou fechas que foran importantes para o comercio. E despois a última pregunta, se está prevista a reparación do reloj meteorolóxico da Alameda Félix Oase? Pola miña parte nada máis. Non sei se queredes responder ou non. Bueno, eu que quería, esta é unha pregunta e máis un rogo. Quería preguntar como é posible que este goberno que non lle gusta tanto subir os impostos, que é tan ecoloxista e que mira tanto por a xente, como é posible que nos perxudique a xente que vivimos no rural, quitándonos esos sitios de depósitos de restos vegetales, polo que lle pedimos encarecidamente que volvan a poñer estes sitios ben marcados e acondicionados para a recollida frecuente, porque o problema da insalubridade é a falta de recollida. Dicen que non queren que se queimen, que eso está en contra, entón están obligando a que as persoas teñan que queimar, porque se temos que levar estes residuos, como dicen, a Portela, primeiro, hai que ter un medio de transporte adecuado para levalo. Ou, senón, tamén dicen utilizar empresas de residuos, de recollida de residuos, co costo que ten. Entón, vamos a ver, miren ustedes por o rural, por favor. Ben, isto xa yo respondo eu.
Ah, bueno, no, Andón. En fin, estes puntos mal chamados limpos están xenerando infinidade de problemas en todo o Concello. Ademais, acabaron xenerando supostos puntos limpos, que son realmente acopios descontrolados de restos forestais por todo o Concello. O propio no rural, como se fixo sempre, e por iso, ademais, por exemplo, o Concello ten a disposición dos veciños e veciñas trituradoras, de maneira que ti podes facer as túas podas, etc., e convertila en novo sustrato para o teu eido, para o teu terreo, que ademais é bo para a propia terra. Por outra parte, a día de hoxe está realmente prohibido e se pode sancionar deixar os restos vexetais en este tipo de puntos. Sí, efectivamente, claro. No, claro que non queremos sancionar, o que queremos é que a xente trate o lixo como debe de ser. É dicir, o lóxico é, eu lle respondo. No, o problema está na falta de recollida frecuente. É o que está creando insalubridade. No, está usted completamente confundida a respecto da legislación das obrigas. Mira, señora Isabel, a lei dice, e nos, o mellor, como cidadáns non nos interesa sabelo, que nós somos os responsables dos residuos que xeneramos. E o problema que está pasando é que, por exemplo, as empresas que se dedican á xardinería, etc., moitas veces a maioría dos acopios os fan empresas, que eles teñen que tratar eso como unha empresa como que vende neveras, se ten que facer cargo de recoller as neveras, etc. Que pasa? Que nós, dentro do Concello, é nos moi difícil controlar a toda a poboación que a día de hoxe se acostumou e que pode facer, cortar o que queira e deixalo ali, e estas empresas igual, porque evidentemente lle supón un aforro de custes que estamos asumindo todos os veciños e veciñas. Non pode ser agora que nos consideremos que isto é razonable que se faga. O lóxico é intentar erradicalo, que nos está xenerando moitos gastos. Pode presentar vostede a moción que queira, claro que sí. Pero eso vai contra a lei, completamente contra a lei. Bueno, eu quería facer un rogo, porque teño unha queixa de un asfaltado que se fixo no tramo que vai dende a fábrica de redes hacia Romarigo, xusto no cruce que sube hacia o Freixo, non sei se o mellor teñen constancia, ali hai un badén, un resalto, é demasiado pronunciado, e hai coches que tocaron no badén ese ao pasar por el. Entonces, pois, rogaríalle que miraran de solucionalo antes de que rompa algún coche. Gracias. Antes de rematar a sesión de hoxe, non sei se alguén do público quere formular algunha pregunta que será atendida. Eu, antes de contestarvos ou escutar as vosas preguntas, quero darvos sinceramente grazas porque hubo hoxe un comportamento exemplar en este pleno e me parece que debe de ser recoñecido. Foi un comportamento excelente e exemplar. Simplemente grazas. Sí. Bueno. No paseo de... Sí.